Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo. Ola Dani, pois estamos aquí no Paseo de Silgar en Sanxenxo, unha das vilas máis turísticas de Galicia, e imos a preguntarlle a xente por que decide vir aquí de vacacións. Yo vengo de Madrid. De Madrid. Sí. ¿Y cuánto tiempo vas a estar por aquí? Pues vinimos el 1 de julio yo con mi familia y nos vamos el 31 de julio, así que todo julio estamos. Un mes entero, vamos. Hombre, nos lo merecemos, que ha pasado mucho calor en Madrid. Venimos de vacaciones. ¿Cuánto tiempo? El apartamento pues estaremos a finales de agosto, primeros de septiembre. Vamos, todo el verano aquí. Sí. ¿Ustedes dónde son? De Madrid. De Madrid. ¿Y vinieron las 4 de Madrid? Claro, somos hermanas. Ah, qué bueno. ¿Y siempre vienen todos los años a Sanxenxo? No. Pues es el segundo año. Teño un piso aquí e vimos e vamos cando hai bo tempo e cando se pode. Ás veces hai que estar en Santiago, ás veces aquí. E por que escolles Sanxenxo para estar descansando? Pois foi unha decisión nun momento que tiña nenos pequenos há moitos anos, había que traerlos un sitio, unha playa, pois pensamos aquí. Yo de Madrid, ¿Y vienes aquí cuántos días? un mes ¿Un mes entero de vacaciones? entero, está pagado. Un mes. ¿Pero de vacaciones? Pero sí, claro, sí. ¿Y qué planes traes? Bueno, pues pasármelo bien y descansar. Que yo soy profesora en Madrid, entonces claro, por eso vengo un mes, si no nada. ¿Tienes plan de pasarlo bien? Pasarlo bien, tomar el sol, ponerme más morena de lo que ya estoy. Y eso, descansar, dormir mucho, comer mucho también, volver a Madrid rodando. Nada, de Ponferrada venimos Sí, nosotros. de Ponferrada. Yo de Palencia. Valencia. ¿Y por qué decidisteis venir aquí a ver? Bueno, porque tienen casa familiares suyos y nos dijo, bueno, vamos a pasar allí el fin de semana a Sanxenxo. Y dijimos, sí, es buena idea, tal, y al final aquí estamos, 6. Pero el fin de semana ya acabó, ¿eh? El fin de semana ya acabó, pero se nos ha complicado un poquillo ayer. Un poquito la cosa. Estou de vacacións, vivo en Irlanda. Ah, pero de vacaciones en Sanxenxo. De vacacións na casiña, ven a Sanxenxo a praia. ¿Y por qué decides Sanxenxo para vir a praia? Bueno, porque é cómodo, ten todo cerca, para un día así vindo no bus, é perfecto. Muito bem, estou passando muito bem. Isto é muito bonito. ¿Y la comida también de que está boa? Ai, a comida é excelente, é muito bom. No hotel onde nós estamos é excelente. Comer y beber, ¿qué vas a hacer en Galicia? Y fiesta, claro. Sí, hombre, claro. Descansar un poco, salir en barco, ir a la playa, estar con los nietos. Praias excelente, tudo muito bom. Y estamos viendo la playa que nos está encantando. Nos gusta mucho. Esta playa es preciosa. Limpio, está precioso, la verdad. Viva, bravo. Brão. Obrigada. Me encanta, yo ya lo conocí hace muchos años, he visto que ha cambiado y está muy bien. Y Sanxenxo me encanta la gente, la comida, la playa, que la gente dice que está fría, no está fría, está perfecta. No te vas a meter ahí en un caldo, yo busco refrescarme. A mí me parece un sitio perfecto para veranear. Encima aquí el agua está fría, no como ahí en el sur que es un caldo y no te puedes meter. El tiempo. Y la comida que está deliciosa. ¿Y la fiesta qué? Eso también. Sanxenxo sempre foi Sanxenxo, Bueno, para que nos podamos ir situando, Marta, contanos un pouquiño en que consiste o teu traballo. O meu traballo consiste en avaliar a situación de conservación dos recursos pesqueiros, é dicir, dos peixes que se pescan no mar, para poder xestionalos de forma sostible. Para iso empregamos modelos matemáticos que nos permiten estudar a evolución das poboacións de peixes ao largo dos anos pasados e tamén predecir o futuro desas poboacións de peixes dependendo das estrategias de xestión que utilicemos no futuro, é dicir, dependendo de se pescamos
máis ou menos, ou de se pescamos peixes máis grandes ou peixes máis pequenos. É dicir, en resumo, como decía, son matemática e doutora en estatística, e o objetivo é empregar estas ferramentas para poder cuidar o mar, para poder cuidar os recursos pesqueiros. Bueno, pois imos ir afondando un pouquiño máis en todo isto, porque moita información así de golpíos, que claro, non somos do sector, pois claro, tenemos ainda moitas preguntas para formularche, pero se te parece, un pouquiño ata o principio, non? Como se chega ata aquí, porque supoño que de pequena, lóxicamente, o teu eran as matemáticas, as ciencias, pero en que momento todo iso se cruza co sector do mar? Efectivamente, dende nena me gustaban as matemáticas, as vía como se foran un xogo con números, e cando chegou o momento de elegir unha titulación universitaria, decanteime polas matemáticas, e tras facer a miña tese doutoral en estatística foi cando o mar e as matemáticas se cruzaron, xurdiu a oportunidade de incorporarme ao Instituto Español de Oceanografía e motivoume moito a posibilidade de poder empregar todos os coñecementos de estatística e matemáticas nalgo que ten unha utilidade realmente importante tanto para a sociedade, porque a pesca é un motor económico importante, como tamén para a sostenibilidade dos recursos pesqueiros. Creo que son dous obxectivos realmente importantes e que me motivaron a incorporarme ao Instituto Español de Oceanografía. E centrándonos precisamente nese traballo, bueno, xa non lo comentabas antes, que é iso de modelado matemático? É complexo de explicar a ver se podemos o explicar concepto, para que entenda a xente dende a casa. Pero quizáis diría que é unha ferramenta que o que nos permite pois é describir o comportamento dun sistema. A través de ecuacións e de fórmulas matemáticas describimos o comportamento dun sistema. Neste caso describimos o comportamento das poboacións de peixes no mar. A través desas ecuacións, desas fórmulas, describimos como se comportan as poboacións de peixes no mar. E iso pois permítenos, como indicaba anteriormente, tanto comprender como foi a evolución pasada dos recursos pesqueiros, para iso basámonos nos datos que recollemos, nutren eses modelos para poder explicar o pasado da poboación de peixes, e logo tamén eses modelos nos permiten predecir o que vai a pasar no futuro, é dicir, comprender o que xa sucedeu, o que está a suceder e o que sucederá no futuro en base á información que recollemos. Precisamente, que tipo de datos, que tipo de información recolledes? Realmente estes modelos matemáticos nútrense de unha amplia variedade de tipos de datos, pero supoñamos que nos centramos nunha poboación de peixes específica, por exemplo, digamos a pescada, a merluza. Entón, para esa poboación podemos ter, por exemplo, as capturas que as embarcacións pesqueiras realizaron ao largo do ano, é dicir, cantas toneladas de esa poboación de peixes capturaron as embarcacións pesqueiras ao largo do ano. Tamén temos o esforzo asociado, é dicir, para esas capturas eles realizaron un esforzo pesqueiro que se pode medir, por exemplo, en lances de pesca, duración dos lances. Todo iso é moi importante porque nos dá unha idea da abundancia desa poboación de peixes, non? Logo tamén hai capturas, das capturas que se realizan, hai certos exemplares que se toman como mostra e se analizan en máis detalle. Por exemplo, se toman medidas da talla do peixe, do seu peso, o cal tamén é moi importante porque podemos detectar, por exemplo, peixes que están tendo un peso demasiado baixo. E logo hai outras mostras que se levan ao laboratorio e se analizan en maior detalle aínda, e aí podese incluso saber a idade do exemplar ou o seu grado de madurez, é dicir, se estaba listo para reproducirse ou non. E logo tamén temos outra fonte de datos que son os datos ambientais. Aí tamén temos información de, por exemplo, temperatura da auga ou salinidade da auga. Estes son quizáis os principais, non? Entre outros datos. Como faz para aportarlle, non, neste caso, pois honestidade e veracidade, non, a iso que estás contando, porque sí, evidentemente son contidos moitos deles que bueno, que detrás hai unha marca, unha empresa que efectivamente te contrata, porque, insistimos, é un traballo, pero ti o faz con honestidade e coa verdade por diante, non? Sí, normalmente, digo, no 95% dos casos non me corrixen o que digo e normalmente se non me gusta non digo que me gusta. Igual, si non me gusta, podo obviar a información e podo darche outra cousa. Imagínate, nun restaurante que non me gusta a comida, pois podo dicirche, oye, pois mira, pide a la mesa de la ventana e non sei que, ou está en un sitio maravilloso, X, que non suele ser. Pero normalmente es eso, digo, non me mandan un guión para decir lo que tengo que decir, digo,
tampouco aceptaría eso. Porque pasa moitas veces e me gusta que pase, e cando a xente viaxe a un sitio, me di, pues estuve en tal sitio e era tal cual lo describías, e me gustou esto, porque o hai xente que máis ou menos ten como o meu blog como recurrente a hora de viaxar e sabe que o plan que teño máis ou menos se pode adaptar aos seus gustos. Entón, porque non fago nin deportes de riesgo, nin vou a correr, e normalmente son lugares máis tranquilos, que se come ben, que se dorme ben, lugares para pasear, tampouco meterte facer o Camiño de Santiago en 2 horas, pero bueno, cosas que son asequibles, máis ou menos. Entón, máis ou menos ese tipo de público, porque hai moitos públicos, que sabe como viaxo, e máis ou menos pues, adapta a eso e lle gusta pues, ver o que faz e normalmente pues, suelen guardar o reel, o artículo, non sei que, para cando vayan a ese destino. Mira, pues comenzamos a viaxar, a ver que nos recomendas. Por exemplo, para ir comezando, a hora de plantexar unha viaxe, mellor só, acompañado en parella se temos, en grupo, ou hai destinos que se prestan máis para unha cousa que para outra, todos valen en función de como non lo queiramos montar? Claro, eu estou solteiro, entón ao final normalmente viaxo só, porque me gusta viaxar só tamén, e a veces, claro, para quedar contigo é máis complicado, porque a veces poño un trípode aquí, camiño, claro, tienes que facer o plano. E a veces, claro, monto todo e digo, pero parezco tonto, ¿sabes? Pero ao final... Pero logo tamén, pues, con amigos viaxo moitas veces, e claro, todo depende do destino, onde vayas, claro. Eu, por exemplo, me encanta viaxar a cidades, porque de vez en cando viaxo a cidades grandes, e me gusta facelo só, porque me gusta entrar en todos os sitios, entrar, salir e non marcar horarios. Si vou a facer algo de máis de turismo rural, de campo e tal, pues con amigos é mellor porque é máis divertido. Pero cando son lugares que tes moita información, pues me gusta ir solo, estar ali varios días e facer e marcar o meu ritmo sempre. Agora que dices varios días, a duración da viaxe, o ideal que sería para ti? Eu teño a miña resposta, Depende do destino, pode ser infinita, pero claro, mínimo 3 días, mínimo, claro, porque al final, sobre todo, pues, por ejemplo, si vas a Lisboa, ponte, claro, tardas en llegar casi 10 horas. Por lo menos estar ali 2 noites para ver un pouco a cidade, claro. Si vas a Santiago, no, pero si vas por lo menos, si vas a estar en el coche 4 o 5 horas, por lo menos estar ali 2 noites. Más que nada por un tema de descansar a tu cabeza, de ver y de tal. Si viaxas máis lonxe, pues oye, si vas a coger un avión de 12 horas, claro, por lo menos 15 días, claro. Sí. Pero bueno, nas viaxes así un poquinho pues, por España, por Portugal por Europa, e tal. Sí, digo, e por Europa más o menos mínimo 2 noites, claro. Mínimo. Sí, eu 4 o 5 noites, a mí xa me pide o corpo ir para casa. Non sei se a ti tamén te pasa, digo, joder, estou deseando chegar a casa. A mí depende, hai épocas que non me pide ir para casa, pero depende do destino. Pero sí, necesito sempre digo, cando hai ciudades que me gustan, que digo, viviría aquí unha temporada encantado da vida, porque claro, nunha casa decente, pero viviría, pues sí, hai ciudades como Lisboa, Estambul ou Cádiz, que digo, pues mira, me quedaría aquí unha temporada larga. E o noso seguinte convidado é mariñeiro, leva anos creando contido para as redes sociais e agora lanzouse ao mundo do cine. Temos aquí connosco no Verán Verán a Rogelio Santos Queiruga. Que tal, Rogelio? Moi boas. Hola, moi boas. Benvido ao Verán Verán. Antes nada, bueno, preguntarse un poquinho como vai este verán de 2025. Bueno, con moito traballo, a verdad, no mar, na horta, o que mencionabas do cine, aínda que é unha pequena... O sea, son 3 escenas, pero bueno... Bueno, por algo se empeza, non? Sí, son 3 escenas das que me sinto moi orgulloso porque é unha película colaborativa entre España, Galicia, grabado aquí en Galicia. Estou moi orgulloso de haber participado aí, aparte que foi unha experiencia moi bonita porque o mundo do cine para min era desconocido e igual que xa me pasou no seu día na tele, como me pasa con vos cada vez que veño da vos, tratoume todo o mundo de maravilla. A verdad, sentíme super a gusto, aínda que eu non considero que teña dotes como actor, porque eu son máis de realismo, non? De gravar desde a miña lancha. Bueno, cando a xente o vexa entenderá por que me foi cómodo. O papel ten moito que ver con mi hijo pequeniño papel que fago. Bueno, estamos a falar da película Leo y Lou, que se vai estrear agora en nada, no mes de novembro, unha película dirixida por Carlos Solano. Bueno, cando che xurdiu a oportunidade, non? Cando contactaron contigo un poquinho pois para participar nesta película, non sei se o tiveches que pensar moito ou se xa te lanzaches aí á gran pantalla. Pois mira, si che dixo a verdad, a min cóstame decir que no a cualquier propuesta que me fajan, porque eu creo que cualquier oportunidade é válida para aprender, sobre todo,
e tamén porque eu creo que está ben colaborar os uns cos outros e axudar en todo aquilo onde podas, non? Entonces, nunca me fijei si de onde me chamaban era dun xornal importante, nacional, ou era un xornal máis pequeno, máis local, igual que a televisión, igual para dar charlas, érame indiferente que fora unha pequena escola unitaria ou que fora un instituto grande, non me mirei a eso, non? Entonces, cando me escribiron, que ademais estuveron intentando contactar comigo por varios medios e non daban contactado comigo, porque hai épocas nas que teño moita saturación de mensajes, co traballo do mar e outras obligacións familiares non me dá a vida. Entonces, cando consiguen contactar comigo, eu non sei por qué, pero quedeime ca idea de que era un pequeno corto ou algo así, unha cousa pequena. Unha cousa pequeniña. Sobre todo porque tamén chamándome a min, decía, bueno, pois quedeime con esa idea. Dixenlles que sí, e entonces, claro, mandaron o guión, mandaron o enteiro, pero tamén mandaron a parte o que me tocaba a min principalmente, non máis resaltado. E claro, fun deixando pasar o tempo hasta que faltaban poucos días para ir. Cando o miro, digo, ostras, pero este guión moi grande, pero isto que é? Voume para o sitio de rodaje, chego a Ferrol, encontrome unha nave enorme, pois non recordo, pero ali había decenas de personas, había unha sala de vestuario enorme, vexo pasar a algúns dos actores dos cales eu era fan cando era un adolescente, como María Larralde ou Manquiña e outros, e digo eu, ui, isto non é un corto. Sí, mira, foi así un pouco. Como foi, Grati? Estás máis que acostumado, non, a poñerte diante da cámara cando gravas todos os vídeos dos que logo falaremos, pero claro, unha cousa é gravarse ou ir á televisión, que tamén estás máis que acostumbradísimo, pero claro, meterte, non, nun, entre comiñas, fregado como este, non sei, non, a sensación, claro, eu nunca participei nalgo así, non sei esa sensación que tiveches, non, ao estar rodeado de tanta cousa, non, tanto foco como tiña que haber ali e tanta historia, non? Bueno, sentíme afortunado. O que pasa é que eu teño un problema, é que me gusta facer as cousas ben. Eu para facelas mal non teño un gran sentido da responsabilidade, pero pásame con plantar as patatas ou con publicar en redes ou con ir ao mar ou con ir á tele, que eu quero facelo dentro do que eu son o mellor posible, dalo todo, estar centrado. Entonces, claro, aínda que poda aparentar certa naturalidade, por dentro estou super nervioso, he feito un flan. Pero, como che decía, todo o personal da película e o propio director foron excelentes comigo, facilitáronme todo moitísimo, sobre todo porque era un mundo completamente alleo a min. Tamén me dou a oportunidade de valorar moito máis os actores e actrices do noso país e o mundo da cultura que tanto nos dan, pero que tanto traballo envolto hai detrás, tanto sacrificio, tantas horas, tanta dedicación, que merecen o noso, aparte de disfrutar do que fan, merecen o noso aplauso e reconocimiento. Bueno, pues para situarnos un poquinho, vamos preguntar un poquinho de quen vides sendo Juan de Ribadumia, Tino de Moraña. Non sei se xa vos conocíades antes do programa ou foi grazas ao programa, a pesar de que, a ver, Ribadumia e Moraña tampouco están en polos opuestos, pero foi grazas ao programa cando vos coñecestes. Sí, conocémonos no programa. De feito, decidímonos a facer algo xuntos porque fomos os únicos que no programa non nos coincidiu facer nada xuntos. Sí, nun sketch, nin nada. Nin un sketch, nin nada. Temos un rollito moi parecido. Quedaba aí esa espiña, non? De que non tiverades ocasión de facer nada no concurso, logo falaremos de todo o que andades facendo por aí. Queríamos preguntar un poquinho tamén por esa parte do humor, un poquinho como entendedes vos o humor, porque claro, non sei se algo que xa nace con iso de facer gracias, de facer un poquinho de coña, de facer rir a xente, ou pouco a pouco, pois que é como unha profesión, non? Que tamén hai que ir saber dándolle forma a todo iso. Máis que nacer, a ver, eu por exemplo, a mí sempre eu son das persoas que pense que facer rir a xente é un privilegio. É moi difícil, ademais, tamén, non? Nos tempos nos que estamos ahora mesmo, que todo o mundo está serio, solo son problemas, solo salen conflictos, pois, oye, darlle esos 10 minutiños de paz a xente que desconecten e que se rían é maravilloso. E, por suposto, aprender, porque non é fácil. Si, ser o simpático cos colegas é moi fácil. Sí, claro. Pero despois poñerte diante de 300 personas, como nos pasou en Ribadumia... Claro, que ese é o tema. Ademais, cando estás nun grupo pequeno e faz rir, aí é fácil porque non tes nada que traballar, pero unha vez que o convirtes xa como nun traballo, eso ten
ten unha dedicación detrás e leva un proceso que sí que hai que terlo en conta. Eu penso que nin nós mesmos sabíamos o proceso que tiña detrás. Quinte coña, démonos conta durante o proceso de crear un show, todo o que conleva, de venta de entradas, de bueno, o atrezo somos nós, o vestuario somos nós, bueno, ao final a gestión é sonido somos nós, todos somos nós. Entonces parece que non é si que dá moito traballo. Sí, claro, e ademais non é o mesmo pois eso, facer bromas cos colegas nun bar que poñerse nun auditorio e que a xente quede mirando para ti e que non haxa reacción, non? É importante tamén dar aí na tecla, non, que se soe dicir, para que a xente entenda tamén o humor que vos pretendedes transmitir, non? Sí, exacto. A ver, unha das cousas máis complicadas que hai, por exemplo, é eso, ti sempre que estás cos teus colegas pois facendo unhas bromas, pois é eso, estás de plan festivo, é moito máis fácil, non? Pero eu sempre digo que se estás nun sitio con moita xente e se ríen 5, é como se estuvera totalmente vacío. En ese momento continuar un texto para diante faise moi complicado. Sabes, se estás con 5 e se ríen 4, no, hai moito barullo. Sí, claro. Entonces, claro, aí estar sempre arriba, pero cando estás nun sitio con moita xente e ao mellor hai un chiste que diste, ui, non entra. Aguantar esa compostura, sabes, e seguir dando pasos para diante é complicado. Que foi unha cousa que, ao fin e ao cabo, aprendemos tamén moito no programa. Xa vos ia preguntar, non? Ese traballo ou ese aprendizaxe que fai falta tamén para este oficio do humor, que hai que darlle duro tamén, hai que darlle aí o callo, que supuxo neste sentido, pois o voso paso polo programa, en canto a formación, en canto a aprendizaxe, bueno, todo isto. Pois, a ver, a min pareceume moi... Eu creo que o máis relevante foi a evolución que fomos tendo entre programas, o sea, do primeiro ao último, foi como eu creo que a soltura, a acostumbrarnos a traballar baixo presión e todo eso, que foi o que nos levou ao show un pouco. Eu creo que estar no programa, facer o show, foi o que nos dou moito impulso, porque supemos organizarnos, traballar baixo presión, saber elevar gestionar o público, gestionarnos nós mismos nun escenario, eso é algo que foi gracias ao programa, basicamente. E poñelo en práctica para nós agora, pois queiras que non sempre che facilita as cousas. Nós ao fin e ao cabo guionizamos nós todo, escribimos nós todo, nós montamos todo, parece que non, oye, todas esas pautas, aparte tuvemos un coach estupendo, que foi Osvaldo Digón. Coméntanos un pouquiño, ou incluso descríbenos, que podemos ver nesas visitas ao Pazo de Feciñáns? Pois as visitas articúlanse dende o brazo principal do Pazo, como sabemos hai dous brazos, non? O Pazo fai un L, pois dende esa escaleira principal se pode acceder ao Pazo e aí se separa na primeira planta a parte privada, onde eles teñen os seus cuartos privados, do que se chama a enfilada. Esa parte non ten un pasillo como tal, polo tanto, hai unha serie de portas que están consecutivas en orde, entón vas pasando de sala en sala, non? Entón, pois desas escaleiras principais se pasa á sala amarela ou á sala da música, onde se conservan distintas partituras e elementos musicais, como tamén pode ser unha cítara que se conserva na casa. De aí se pasa a un salón que contén papel pintado francés, unha das primeiras series do papel pintado no século XIX. De aí se pasa a un pequeno corredor que divide unha cociña que tamén está en uso pola familia, e de aí pasamos xa directamente ao Salón da Torre. O salón, o comedor, é o máis grande da casa, e aí se distribúe xa un pouco a saída cara ao xardín ou o acceso a ese segundo corpo do Pazo, onde xa hai cuartos máis privados que tamén, de vez en cando se pode acceder con visitas guiadas puntualmente. Cantas visitas tiveches que facer para lembrarte de memoria de todos eses espazos que nos acabas de comentar, non? Unhas cantas. Mira, tamén se pode visitar o xardín, non? É unha parte tamén importante. Que podemos ver nese xardín? Podemos ver dous xardíns. Podemos ver un xardín, unha horta pequena, a Horta do Pombal, que é como se chama na casa, que é precisamente ese xardín que está inmediato a todos estes salóns que acabamos de relatar, pero tamén hai un arco ponte que comunica coa horta grande, donde tamén hai outra serie de lugares axardinados e incluso un bosque autóctono que se conserva ali dende fai séculos, no centro de Cambados. Bueno, pois tomamos nota, estes son os ingredientes que se poden visitar nunha visita ao Pazo de Feciñáns. Eu sei que hai moitos recursos, que hai moitísimo patrimonio, obxetos de moitísimo valor tamén dentro dese Pazo, pero sei que ti quedas con 3 de todo o que hai ali, que se pode falar longo e tendido de todo o que hai ali dentro, pero que ti quedas con 3. Se te parece, facemos unha descripción un poquinho deses 3 elementos que ti destacas de Feciñáns. Se te parece, comezamos polas esculturas da fachada.
As esculturas da fachada son moi interesantes porque entran un pouco dentro do misterio e a historia, non? Como dicía a historiadora Maribel Iglesias, que fixo un libro monográfico sobre o Pazo, facía propostas sobre si se podían identificar algunhas das caras, non? Entón, si é certo que a simple vista podemos ver que hai mulleres porque teñen peitos, hai persoal relixioso porque hai algún que ten elementos relixiosos, ou incluso militares, porque hai xente que ten armaduras, etc. Hai algúns que sí que se poden identificar ou polo menos aproximar a través de pinturas que se conservan nos grandes museos con personaxes da época, non? Como os fillos de Felipe II e outros. Pero, bueno, entra dentro un pouco desa proposta, en fin, de que cada un poida buscar ali o que máis lle apeteza. Segundo elemento a destacar, o retrato da Condesita de Bornos. Contanos. Juana Caamaño Pardo de Figueroa, chamada Condesita de Bornos polo seu matrimonio cos fillos do Conde de Bornos, foi a herdeira de todo ese patrimonio. O retrato a min me maravilla porque é un retrato nupcial, probablemente. Entón, claro, un retrato dunha nena como de uns 3 anos que se lle envía aos pais do Conde de Bornos para dicirlle, vas te casar con esta, non? Aquí, ano 2025, pode sonar un pouco extraño, pero en realidade é un cadro moi ben feito, que ten tamén o seu simbolismo, porque a nena porta unha pluma, ten unha baralla por ali, é moi curioso. Esta parte tamén, este cadro tamén se pode ver dentro da visita pública da que está aberto público. Efectivamente, sí, porque eses cadros, junto con outros retratos da familia, están no comedor. E tamén se pode visitar, porque xa nos acabas de comentar, o terceiro elemento que che gusta destacar, que é ese papel pintado francés traído a Fefiñáns a principios do século XIX, non? Contanos un pouquiño ou describe un pouquiño como é ese papel e por que o fai e que elementos fan tan singular? O papel pintado, a verdade é que é unha fascinación absoluta porque é unha das primeiras series traídas de Francia por Benito Pardo de Figueroa, alcumado o señorito de Fefiñáns, que foi un militar político tamén enviado a distintas embaixadas europeas e nunha destas viaxes recalou en París. Entón, en Francia, el mándalle ese papel pintado aos seus pais para que decoren a sala. As distintas imaxes que se poden ver na propia sala correspóndense con algo titulado parecido a Las orillas del Bósforo e describe como a viaxe de un príncipe indio, pois eso, a orillas do río Bósforo, non? Hai unha serie de paneis impresionantes con uns coloridos e unha feitura increíbles para a Europa do momento. Bueno, pois... Moi boas, Dani, que tal, amigos de Verán Verán? Aquí estamos no Porto de Son. Donde? Na Feira Celta. Imos a disfrutar de cultura, de gastronomía, aquí hai de todo, así que non vos perdades detalle porque isto é... Bueno, pois hai diferentes postos de comida e outros de artesanía, tanto local como, bueno, tamén un pouco de fora e, bueno, son os postos que hai aquí. Quedanos moitos metros por recorrer, que estamos buscando artesanos. Sí, pois ata ali arriba ainda podes dar unha voltiña importante, Sí. Acabamos de chegar fai un pouquiño, pero, bueno, está bastante ambientado, verdad? Hai bastante xente. Que so, desde aquí? Sí, o meu mozo, de feito, é nativo daqui, de Porto do Son. Eu son de Ribadumia, pero arrimámonos hasta aquí. De paso, damos unha visita aos sogros. Que é o que máis che gusta daqui da feira? Os espectáculos que fan, os pasacalles, está moi ben. Gustache entonces? Sí, venimos pola meniña tamén. Tamén lle gusta entonces? Hombre, cando hai xogos, vai xogar bastante. A que sí, Alicia? Me está gustando mucho, hay muy buen ambiente. Lo estamos pasando muy bien, nos gusta mucho Galicia. Sí, estuviste visitando los artesanos que están por la feira. Un saludo para Gran Verán. Feira hai que vivila, hai que estar aquí, pasar horas, ver as actuacións cando as haxa, os postos de artesanía, tamén comer, claro. Tamén comer, eso que non falte nunca, os gallegos somos de bo paladar. Sí, xa se ve que aquí na praza por lo menos todo é comida. E vos que tal? Disfrutando da feira? Sí. Que é o que máis vos gusta a vos da feira? A mí las tiendas, porque a mí los ogros no me gustan nada. Las tiendas, tú eres máis de tiendas, ¿no? Sí. Os monstruos. A ti os monstruos? Bien, vamos aquí con la gente poquito a poco, pero bien, contentos. ¿Y qué tipo de productos tienes por aquí? Que a mí me está torturando la existencia.
Bien, pues nada, tenemos el producto que elaboramos allí en la zona de León, de Astorga concretamente, sobre todo la cecina, los chorizos caseros, quesos muy buenos, artesanos y choricitos de cabra, de todo un poquito tiene. Esto representa lo que sería un poblado vikingo, un poblado celta vikingo, y en este caso sería una carpintería medieval, trabajando pues varios tipos de tornos y bueno, un banco de talla, una sierra de pedal, etcétera, etcétera. ¿Y de dónde te viene a ti esta afición, este trabajo? Bueno, yo empecé ya con la madera con 15 años y bueno, al principio me dedicaba a lo que sería carpintería normal y bueno, empecé un poco a tocar todo el tema de carpintería medieval, carpintería antigua, lo que sería artesanía en madera, ¿no? Ahora es algo muy simple, muy sencillo, es una florcita de vidrio que hago con el resto, con los sobrantes de otros adornos y nada, es darle la forma a lo que estás viendo. Se calienta el vidrio y se le hace una pequeña muesquita que es como un pétalo para que quede bonito y ya está. Yo estuve el año pasado también, vine el año anterior, yo soy de Asturias, venimos de diferentes partes de España, muchos, y nada, y repetimos porque bueno, nos gusta mucho Porto do Son, la gente, el ambiente, súper bien, el clima, gracias a Dios. Nos ha permitido este año trabajar bien porque no nos ha llovido y ha hecho un muy buen tiempo. Bueno, pues es un poco una demostración de las tallas que hacemos, ¿vale? Tanto herramientas antiguas que se utilizaban en el medievo, porque al final esto no deja de ser una recreación celta o medieval, llámalo X, y luego pues un poco de lo que hacemos, ¿no? Detalles pequeños de lo que podemos ir haciendo. Luego ahí tenemos, por ejemplo, un arco de cómo se hacían los arcos con la cimbra, bueno, un poquito de todo. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo. O verán foi, como sempre, moi intenso aquí no Concello de Sanxenxo. Dende o punto de vista turístico, que balance se fai dende o Concello? Bueno, este eu costumo facer o balance sempre despois do 15 de setembro. Eu creo que o balance vai ser moi positivo. Os empresarios do mundo do turismo falaron fai pouco e dixeron que o mes de xullo fora un mes moi bo e, por tanto, eu creo que vamos a superar todos os récords de anos anteriores, que hubo anos moi bons en Sanxenxo. O que sí estamos analizando é que creo que Sanxenxo no verán debemos de intentar manternos aí, que é moi difícil, porque para manterte en calquer cousa tens que intentar crecer, e iso que vai a ser pois, seguramente unha das cousas que temos que analizar e poder executar tanto desde o Concello como as entidades privadas que se dedican ao turismo para que Sanxenxo pois, non colase, digamos, por dentro duns anos. Non, eu vino moi ben, tuve unha oportunidade de velo moitas veces, como se dice, desde a barreira, sí. Pero vende observando moitas máis cousas a muller e poñendo foco nas cousas que, bueno, que che preocupan, e é iso que non quero, pois, ter a fama, por exemplo, en Sanxenxo, hai a fama de que aquí non se pode aparcar. Este ano tuvemos máis aparcamentos que nunca e eu comprobaba diariamente un aparcamento que puxemos na circunvalación, por entender ben, ao lado da estación de autobuses, sí. E non estuvo nunca nin pola mitad. Incluso con momentos como aquí moi complicados. E temos que dicir ás persoas que veñen aquí que hai que camiñar tamén un pouco e que non se pode estacionar o vehículo, tamén, claro, hai que pasear e tal, esta é moi bonito para pasear e non se pode desde esa zona ao centro de Sanxenxo hai 800 metros e, por lo tanto, non é unha distancia aí que... Me explico? Entón, é un tema que tiñemos e que é o que estamos resolvendo ben. Ainda non rematamos, alcalde, este mes de agosto, pero no mes de xullo deixanos datos de récord, porque en canto a pernoctacións, teño por aquí o dato, máis de 197.000 pernoitas que tivemos aquí, un 3,5% máis con respecto ao dato do ano anterior. Supoño que tamén agosto irá máis ou menos na mesma liña, ou polo menos iso agardamos, uns datos máis que espectaculares, non? Eu creo que sí, pero hai temas que temos que empezar a analizar, que, por exemplo, eu pude comprobar de persoas que me chamaron que a veces incluso os restaurantes e os sitios para picar algo atrás estaban saturados, sí. Hai moita xente aí que dá servicio, por iso digo eu que temos que analizar todo moi ben e temos que empezar a facer ao mellor un pouco máis de comarca, non sei se me explico, porque hai por lugares tamén os alrededores que non pertencen a Sanxenxo, pero ao final somos todos... Compartir un pouco esta riqueza entre toda a comarca, non? E temos que facer algo sobre eso. Eu próximamente lle pedirei aos alcaldes dos Salnesos, que estamos na mancomunidade, de facer un análisis de como podemos mellorar e abrirnos un pouco máis todos
para que, oye, porque o Grove tamén lle pasa, creo, co mismo que nós, claro. Pois hai concellos como de Meaño, incluso Ribadumia, que estamos los Cambados mismo, bueno, todos os concellos, non? Estamos ben comunicados, pero a mellor temos que facer algo máis para que sea máis fácil desplazarnos entre nós. Bueno, falábamos de xullo, de agosto, pero temos aí tamén por diante setembro, que tamén é un mes moi importante. Setembro, últimamente, nos últimos estamos vendo que lle vai a pasar por diante a xuño, que sempre foi un mes bo. Entonces, pues bueno, pues setembro é un mes que estamos, eso que temos que tamén ter en conta, e así o estamos facendo, e bueno, eu creo que no futuro están cambiando as cousas. Galicia, digamos, que é o gran atractivo que hai agora dentro da Península Ibérica, está vindo moita xente de Portugal, está vindo moita xente do sur de España, e, por tanto, temos que aproveitar todo eso, hai no que facer ben, porque o turismo xa non ven solamente no verán. Ben, a xente xa lle gusta viaxar, son estancias máis cortas, de menos días, de 4 ou 5 días, pero esas son verdadeiramente as importantes, creo eu, porque un cando vai poucos días suele gastar un pouquiño máis, non? Entón, o que temos que facer é analizar como podemos aquilo que dixemos nós fai uns anos de Sanxenxo, 365 días diferentes, hai que potenciálo de alguma maneira entre todos. E como se está a facer nestes últimos meses, nestes últimos anos, neste mandato que xa vai polo Ecuador, prácticamente xa vai medio mandato fora, pois para ese traballo, non, de cara a esa desestacionalización que sempre falamos aquí en Sanxenxo, dabas agora non unha idea de ampliar non o éxito de Sanxenxo a repartilo por toda a comarca do Salnés, supoño que tamén ao longo dos 365 días do ano. Pois claro, eu creo que a comarca Osés está facendo un bo traballo tamén a mancomunidade e, por tanto, que temos é que potencialo. Pero eu, fíjate, no ano 2017, cando outra vez tivemos a sorte de empezar a gobernar en Sanxenxo, tiñamos todos a obsesión de que hai que facer eventos os fins de semana todos, eu dicía incluso, oye, o ano ten 52 fins de semana, hai 20 ou 25 que xa non hai que facer nada porque xa ven a xente igual, pero hai outros que hai que ocupar. E resulta que non, que estamos analizando que a xente non ven aquí porque hai eventos, a xente ven aquí pola gastronomía, polo paisaje, temos o tema todo da Ría da Arousa, co tema ornitológico, que é un turismo importantísimo, o senderismo, que estamos facendo ahora varias rutas que temos que poñer en marcha, e vexo que a xente non quere grandes cousas, un cando mira quere estar nun sitio ben, descansar, nunha pensión, nun camping, nun hotel, non fai falta que sea de tape, sí que este ben, que haixa calidade de servicio, e depois queren eso, pois pasear, mirar, e que temos un paisaje que non sei, pero a xente, oye, eu tuve unha oportunidade, bueno, por condicións do mundo empresarial de viaxar por moitas partes do mundo, pero non encontro ningún lugar tan hermoso como este, sinceramente o digo, sabes, non o digo con ningún afán, isto é maravilloso, isto é espectacular, é precioso, e iso é o que temos que facer, coidar o noso patrimonio, coidar o noso paisaxe, e a xente ven solo eso. Unha iniciativa que nacía no ano 2018, ademais un ano histórico, verdade, para reivindicacións do movemento feminista, con aquela folga xeral de mulleres que, bueno, creo que supuxo tamén un antes e un despois tamén para o movemento feminista, pero claro, a vista do retroceso que podemos ver na sociedade nos últimos anos, se cadra é máis necesario agora nestes momentos este foro das mulleres que opinan son perigosas, agora que incluso no 2018? Por iso non deixamos de organizalo. A verdade, direi que nosa primeira edición celebrámola no 2018, nese ano que, como ti ben dis, foi histórico. Espero que a xente ainda teña en mente aquelas movilizacións masivas e o impulso que colleu o movemento feminista, pero direi que nos empezamos a idealo e a pensar nel no 17, que aínda non tiñamos nos este pulo que socialmente non podíamos recibir este estímulo. Realmente nos empezamos no 17 porque hai moito tempo de traballo detrás dunha edición e despois en marzo 18 foi a primeira edición que foi xusto como a antesala, non? Un pouco antes daquele 8M que foi multitudinario, pois nos celebráramos o foro 2 ou 3 de marzo no Teatro Principal de Pontevedra. Entón, sí, naquele momento non tiñamos grandes expectativas, non sabíamos o que podía representar, como podía acoller a xente, pero a partir de aí non pudemos parar. Primeiro porque respondeu moi ben a xente, porque desde o inicio o Teatro Principal de Pontevedra estivo cheo de público moi interesado por escoitar o que ali pasaba, despois porque vivimos eses anos de debate, de forza ao movemento feminista e agora, eu supoño que Diana coincide co que ti acabas de decir, porque non podemos deixar de facelo porque se cabe máis necesario. Diana coincide completamente co que ela acaba de decir, porque eu son unha feminista crítica, unha feminista radical e penso que sí, que lamentablemente nos últimos anos logo chegamos como o pico dunha montaña, non? E parece, bueno, pois que nos últimos anos, lamentablemente, seguramente, incluso desde o propio movemento feminista, non, do que formo parte, non sei se fomos quen de transmitir esa ilusión, non, que temos nós e que eu sigo tendo polo
polo feminismo, as bases, a xente nova, eu sempre o digo, non? Tamén o intentamos con mulleres que opinan, por eso temos un cartel un pouco para todos os públicos, sempre traemos as nosas veteranas, a mulleres moi coñecidas, que francamente enchen o teatro principal, porque ti levas a María Escario ou a Rosa María Calaf ou a Mercedes Milá e non cabe un alfiler ali dentro, pero logo sempre tamén nos acordamos das máis novas, non? De buscar eses referentes para que as mulleres novas pois se sumen á loita feminista, non? Neste caso nos o facemos a través do xornalismo con perspectiva de xénero, da comunicación feminista, e de feito no ano 2018 se leu ali o manifesto das xornalistas Paramos, que tamén foi un fito histórico, porque, bueno, non sei se vos acordades, pero a que a Ana Rosa Quintana parara aquel ano de traballar. Claro, que falamos das movilizacións, pero era movilización histórico. folga. Sí, foi un ano histórico. A mí se me poñen os pelos de punta cando falo do ano 2018. De feito, eu vivía en Compostela e fun a manifestación de Compostela. Teño ali unha foto de Óscar Corral que saliu, teño no Instagram unha foto de Óscar Corral que saliu publicada en El País, que me pon de verdad carne de galiña, e eu espero que pronto vamos a estar así, o momento feminista. Bueno, pues vos parece falamos de feminismo, pero tamén, por suposto, de medios de comunicación. Quería preguntaros un poquinho, bueno, pues a vosa perspectiva, como vedes agora mesmo a situación dentro dos medios de comunicación, se o machismo tamén segue formando parte do día a día das redaccións. Medios pequenos, medios grandes, en definitiva. O machismo forma parte da vida, polo tanto non desaparece en ningún sector e desde logo non desaparece no noso. É certo que nos temos unha visión coio que interesante, non sei se ainda fixemos a reflexión completa, pero o feito de levar desde 2018 organizando o foro de as mulleres que opinan son perigosas, sí que nos dá unha perspectiva no tempo de como foi evolucionando a presenza das mulleres opinadoras nos medios de comunicación, tanto na nosa provincia como en Galicia e no conxunto do Estado. Primeiro porque temos que deseñar un cartel, contactar con mulleres, e eso xa é un termómetro estupendo para ver que posibilidades temos, non? Cantas están exercendo o xénero de opinión. E eu creo que o termómetro foi mudando, foi sendo un termómetro cun resultado mellor desde 2018 ata agora, porque hai máis mulleres opinando. Ao mesmo nivel que hai homes opinando, se o cuantificamos, pois probablemente non. Representando os mesmos espazos de poderes, probablemente aínda tampouco. Exercendo os postos de mando, que é algo que tamén o foro foi evolucionando. Veñen mulleres que opinan, pero tamén hai mulleres que dirixen ou que coordinan seccións, etc. E sempre a reflexión é a mesma. O verdadeiro ámbito masculinizado e o verdadeiro ámbito no que aínda non estamos representadas en igualdade de condicións é o do poder, non? Onde hai decisións, onde se toman as decisións, e a opinión de algún forma é un espazo de poder dentro dos medios de comunicación, non? Porque a opinión pois xera opinión e xera debate. Entón, de 2018 ata agora, a nosa visión é que hai máis mulleres opinando. Tenemos aquí diferentes tipos de riegos que hemos traído, sobre todo para cuando nos vamos de vacaciones o cuando nos vamos unos días, y sobre todo con estos días de calor, como decías, las plantas al final, al estar en una zona oscura, que ahora hablaremos un poco de cómo dejar esas plantas de manera óptima para que cuando lleguemos no estén todas muertas. Entonces hemos traído diferentes tipos de técnicas para poder ayudar a que estas plantas estén más hidratadas. Una de ellas sería pues un pulverizador un poco pues corriente, ¿no? Un spray, en el que podemos pues darle ese extra de hidratación que habíamos hablado, sí, de manera suave, que tampoco es muy agresivo para ella. Entonces al final le estamos dando directamente a la hoja, es como una hidratación foliar que va directamente pues eso a la hoja principal, al tallo y luego un poquito pues encima del sustrato. Entonces esto es... Para ellas es unha duchita maravillosa. E algo que podemos facer con todas as plantas ou non vale para todo isto de mollar as follas, porque hai moitas veces casos de regar por abaixo, regar no tallo, pero non mollar as follas. Hai que ter moi claro que tipo de planta estamos a facerlle isto de botarlle un poquinho de auga polas follas, ¿no? En principio, con estos días de calor tan exagerado, podría decirte, así en términos generales, que casi lo podría aguantar todas, pero sí que es cierto que quizás en otoño y en invierno, cuando hay bastante humedad ambiental, por ejemplo, las suculentas o plantas que tienen las hojas muy carnosas, no es muy recomendable, porque al final estas hojas que son como más gorditas ya retienen humedad, ya tienen agua dentro, ya tienen sus reservas, y a veces ese extra puede ser que se hidrate y que no esté preparada para asimilar este choque. tanta auga, non? Bueno, Sí. pois temos aí a primeira recomendación para que as nosas plantas pois tamén leven dunha forma máis contentas, non? Esta vaga de calor. Que outra posibilidade temos para regar?
Pues por ejemplo, podemos refrescar de esta forma o eléctrico, porque también tenemos estos humificadores que nos van echando vapor, a veces de aromaterapia, y ponerlo cerca de las plantitas también le da ese toque exótico que les encanta. Eso hay que distinguirlo del riego, que por supuesto tenemos por aquí una regadera, nuestra querida amiga siempre preparada. Bueno, el riego vamos a intentarlo con esta. El riego, como comentabas, podemos hacerlo por la parte superior, un clásico, de esta manera. Es importante también aclarar que cuando se riega, yo soy partidaria de que se riegue bien, o sea, que no se encharque, pero que se riegue abundantemente. No ir cada día con un vasito, cada vez que pasas con un poquito, porque eso a veces no hace nada y a veces parece que está desmayada la planta y dices, pero si la regué ayer, ¿qué le estará pasando? Y luego la regamos de más, entonces pasamos de un extremo al otro siempre. Entonces podemos regar, como comentábamos, por arriba, o si no, utilizar este tipo de recipientes, una bandeja, un tupper, lo que tengamos en casa, rellenarlo de agua, y si tenemos varios, eso es lo que suele ser más cómodo. Entonces las juntamos en la bañera. La maceta decorativa, digamos. Eso es, la levantaríamos y la pondríamos, por ejemplo, en una bandejita y rellenaríamos de agua. Bandeja, quitamos aquí. Eso tendríamos que rellenarlo un poquito más, pero bueno, se entiende en función del número de plantas que tengamos. Y la planta, como máximo unos 30 minutos, entre 15 y 30 minutos máximo, es el tiempo suficiente para estos tamaños para que absorban desde la raíz. Claro, entonces, e te diciré, porque se a deixamos, eu que sei, toda a tarde aí nos vamos para a praia e a volta tal, aí sufriría moitísimo, non? Porque estaría demasiado, como que decías antes, non? Botar demais non funciona así, neste caso tamén igual, non? Sí, revisamos normalmente, ahora acabamos de regar, pues revisamos esto. Aquí está el otro método de riego que ahora os cuento. Y revisar siempre que no quede, que se me cae mucha agua. Entonces, si pasados esos 15 minutos o media hora sigue quedando agua en la parte inferior, lo que hacemos es retirar ese exceso. ¿No? Sí. Vale. Pasados ese minuto, o sea, esos minutos, yo creo que entre 15 y media hora, si esperamos un rato, a lo mejor lo absorbe. Entonces, lo que queremos es que absorba la planta y que coja lo que necesita, pero sin que llegue a encharcar. Entonces, podemos encontrar nuestro método favorito. La regadera es lo más habitual, pero de abajo arriba siempre se riega de manera uniforme. Cuando regamos por arriba, a veces lo que sucede es que se cae el agua por los laterales. Si el sustrato está bien, como las mezclas que hemos hecho nosotras, bien drenantes, pues normalmente cala, pero si el sustrato es como muy apelmazante, casi como barro, lo que hace es caer por los laterales y nunca se llega a regar, o sea, cae todo al suelo. Hay que ser feliz, la vida es una, hay que aprovecharla, no hay más ninguna. Menudo ambiente aquí en Ribadumia, Dani, amigos de Verán, benvidos a Ribadumia, a Festa do Pan. Imos falar con todos os visitantes, con todos os veciños e con toda a xente que se chega a ver que nos poden contar desta festa tan maravillosa. Hay que ser feliz, la vida es una, hay que aprovecharla. Moito traballo, menos moito calor. Eu que tengo un merda gordo. Xa xere calquera, Deixamos os platos impolutos, Aí subiñamos, al deixalos limpios e vacíos, claro. Que son de aquí de Ribadumia? Somos de Ribadumia, sí. E que collestes hoxe para comer? Empanada? Empanada, ovos, que é o típico que queda desto. E agora vamos tomar os postres, que nos falta o postre, o café, huevos, que é lo que traga, huevo e pan. Huevos fritos e pan. Eso es. E por aquí? Bueno, e unhas tostas tamén, aproveitando a coyuntura, vos a coller. E un trociño de empanada tamén, que nos comemos moito. Vos que sodes máis de papas de millo, de huevos fritos, do que nos boten, chulas. Sí. Nos pidieron as chulas? Sí, hombre. Eso. E as papas, porque a min tiñan unha pinta. Sí, pues será moita cousa. O que nos boten, nos dámoslle para dentro, non hai problema. Que xo que estades preparando aquí uns huevos fritos, hai moita demanda? Hai que ter huevos para estar aquí, Non vai a ser pensar como... Pois dou fe. Mira para atrás. Está a xente con ansia de comer. Non sei se é por os huevos ou non sei por qué, pero cuidado, En torno a unhas 1500 racións. Confiamos en vendelas todas. Cantos anos levas ti aquí colaborando na festa? Eu levo 7 ou 8. 7 ou 8? Casi perdo a cuenta. E que tal, como se está vendo este ano o ambiente? Pois moi ben, todos os anos moi ben. A ver, é unha festa que a xente responde ben, en pleno mes de agosto, moito turista, xente nova, xente maior, da de sempre, xente de aquí de Ribadumia que obviamente lle gusta a festa. E moi ben, que máis podemos decir? Hay que ser feliz, la vida es una, hay que aprovecharla, no hay más ninguna, hay que ser. Collemos un pouco de todo, temos chulas, tostas e os huevos co pan, claro. Son
Son envidiables os huevos. Están buenísimos, Mira, sempre. o home como sabe. Ah, viste? O home Viste sabe. como papa. O home sabe. Xa lle demos cabo, ahora van a buscar un pouco máis, pero bueno. Estes foron os primeiros. Estes son os entrantes. Esta é a primeira fase. Esta é a primeira fase, agora vamos con o segundo. Os igual imos para camas un pouco... Un pouco hinchados, pero bueno. E hai os ovos típicos de aquí e as tostas, que é tosta de chourizo con queixo, tosta de polo con, mira, hasta ten brócoli e todo. Está de maravilla. Nesta zona temos os postres, logo ali temos as empanadas e logo temos pan. Temos hasta empanada de tortilla. Que estamos a preparar logo por aquí hoxe? Unhas chulas. Unhas chulas, receta artesana, non? Como antiguamente hacían as abuelas. Sí, sí. Cantos anos leva usted colaborando aquí na festa? Desde que empezou case a festa. Sí. E máis ou menos sabíame decir cantas racións de chulas poden salir hoxe daqui. No pasado solo 1.400, este ano pusemos 1.500, a ver. Que chulada, non? Sí, sí, es verdad que sí. Papas con a fariña de maíz e un poquito de trigo, nada máis, eu pensei que era para as chulas. Azúcar, no, azúcar y sal, y nada máis. Moi contentos, sabíamos que, bueno, anos anteriores había moita xente, moitos veciños e veciñas e turistas e visitantes, pero que este ano percibimos que hai máis persoas, non? A verdade é que estamos moi contentos, sobre todo por todas as persoas que colaboran día tras día para levar a cabo pois este evento tan importante para nós, sobre todo aquí na Carballeira de Ribadumia. Dale arriba, estes son Olympus. A señora leva con máis calma. Bueno, porque eu non acostumo moito a cenar, sabes? Entonces, pois por faver. Pero hoxe permítese un ou que? Permítese, pero despois non hai que botar uns bailes, senón a ver. Mover. Xa sabe o que lle toca, despois hai que botar uns bailes. Hai que moverse para ir despois para a cama a descansar. Empanada, tarta de queso, huevos, de todo. Perdóname, Dani, de verdad. E agora, este verán, pois, xurdiu a oportunidade de entrar a formar parte dun proxecto musical que xa está moi consolidado aquí na provincia de Pontevedra, que é Son das Tabernas. Contanos de que vai o proxecto, a ver. Para poñer en contexto, claro, isto ven de que, por se a xente non o sabe, eu formo parte da murga Os do Valdolérez, que todos os anos participa no concurso de murgas do Carnaval de Pontevedra. Sempre retransmitimos aquí en Canal Rías Baixas. Exacto. Entón, Johnny Guimil, que é un pouco o líder desta murga, tamén é o que lidera o proxecto musical de Son das Tabernas dende fai tamén, xa fai máis de 10 anos. E nos últimos tempos teñen pois, collido moita sona, non? En toda o que é a provincia de Pontevedra, porque teñen un proxecto musical moi interesante, baseado na música tradicional, pero ao mesmo tempo con ese espírito verbeneiro, non? E este verán, a principios de verán, o guitarrista que tiñan, Damián, pois por motivos profesionais non podía compaxinar, e Johnny propúxome se me apetecía, non? E eu, claro, a min só me tes que tocar as palmas e eu bailo. E xa vas, non? Claro, claro, a ver, eu justame máis a festa que un tontumboli, entón, pois, dixen, claro que sí, de cabeza. Pero decíame, mira que estou en Pontevedra, tes que ir a vir dende Arteixo e tal, non me importa. O sea, en canto me dixo, queres? Xa dixen, sí. Están os da P9 encantados. Rápida, sí, vamos, estoulle pagando a xubilación a máis dun das cabinas, Pero sí, a verdade é que pois, supuxo tamén un reto, porque foi, bueno, retomar o tema da guitarra, que eu tiña un pouco abandonado. Claro, o papel que xogaste dentro do grupo é o guitarrista. Voz tamén ou sí, facer coros, un poquinho de coros tamén. Coro, vale. Pero tamén me apetece e agradezo ese estar un pouquiño nun segundo plano. Quer decir, estou moi agradecido con iso, porque divírtome igual, os membros do grupo xa son todos coñecidos, para mí xa os coñecía porque moitos forman parte da banda da Murga. Supónme tamén facer outro tipo de vida social, moi sana, son todos rapaces maravillosos, divertidos, logo son todos grandes músicos dos que aprendo todos os días, porque é unha pasada. É dicir, ainda que pensedes que é un grupo de charanga, de pachanga, son todos músicos moi profesionais. Entón, para min tamén é un aprendizaxe, é un reto, ter ese desafío que a veces necesitamos para sentirnos tamén un pouquiño vivos, non acomodarte. E logo, pois, é carallada. A ver, Dani, que che vou a dicir, ir a pasalo xenial. É dicir, eu lembro a actuación que acabamos de ter recentemente agora, por exemplo, na Festa Corsaria de Marín, foi unha pasada, o sea, como conectamos co público. E por outra banda,
tamén é algo que eu agradezo moito que non perder o contacto co tradicional, ca música de raíz, porque eu levo toda a vida ligado a música e o baile tradicional. Que isto foi traerte un poquinho casi como que a túa infancia, non? Porque Sí. creo que xa de neno, non? Era cando xa entraste en contacto coa música tradicional, non? Justamente, e agora, pois, por motivos profesionais, tiña que permanecer un pouquiño alonxado diso, e claro, o ter unhas gaitas, un acordeón, unha pandeireta, aínda que logo fagamos música máis de pachanga, sabes? Pero non perder esa esencia do tradicional e cantar cantigas de sempre, pois de treixadura, de tal. É como, bueno, reconectar con iso, que ao final, pois, tamén é un valor engadido para min que ten o grupo. E ademais que, claro, pois vexo que moven tanta xente que ali onde van arrasan, que hai xente que xa o sigue de forma fiel a toda canta actuación teñen, pois é moi bonito, eso, non? O sea, que o público entregase, digamos, a causa, non? Totalmente, eu, claro, xa máis ou menos sabía un pouco de que iba o proxecto antes de aceptar, pero ata que estás en riba do escenario e ves como, non, conectas coa xente, falos bailar, falos cantar, pois moi satisfactorio nese sentido, claro. Bueno, tedes un disco, non? Sí. Non sei se xa está disponible no mercado, porque estaba a piques de sair agora estes días, non? Agora a fines de agosto, non? A finais de agosto está o disco Arrancadeira, que, bueno, pois ten 12 temas, se non me equivoco, e dous deles que xa se presentaron no seu día aos premios Martín Codas da música, co cal o grupo foi finalista, competindo contra... que mira que se presentan propostas aos Martín Codas da música. Finalistas, xunto coa Orquestra Los Satélites e a Banda da Balbina, que foron os que finalmente resultaron gañadores, pero claro, estamos falando de, quizáis, a orquestra máis enlleira de Galicia, é unha banda de verbena, como a Banda da Balbina, que ten tamén unha traxectoria incontestable, entón moi satisfeitos por esa banda. E presentáronse con dous temas que son Tratante e Verbena, que do de Verbena fixemos o videoclip tamén en xullo, estreouse en agosto en todas as plataformas, e agardamos pois tamén que o disco teña moi boa acollida. Bueno, a escola, ano a ano, pois vamos medrando, porque temos moita demanda de xente que quera aprender a tocar acordeón, non? Temos quizá demasiada demanda de xente adulta, que unha parte que, bueno, pois evidentemente nos gusta, que hai interesados, pero a parte que estamos máis demandando é quizá a canteira, cativos nenos, para que poida isto seguir perdurando no tempo, porque senón, se só veñen pois xubilados, se xente de unha idade avanzada, chegará por desaparecer o acordeón. Claro, non é casual, non, que hoxe estemos aquí acompañados do grupo xuvenil da escola, non, precisamente porque queremos facer tamén un chamamento pois dende o programa para que a rapazada, pois que lle guste a música, pois que se anime tamén a participar nesta experiencia da Escola de Acordeóns de Campelo. Queríache preguntar un poquinho, pois precisamente, non, pois como é, bueno, pois o interese da rapazada por participar neste tipo de actividades, porque a moitos mozos e mozas pois les gusta o mundo da música, tocar algún instrumento, pero achegarse o acordeón, como é neste caso? Sí, quizá o acordeón o ven como un instrumento máis para xente adulta, non? É difícil ver rapaces, como temos aquí a miña espalda, novos tocando o acordeón, non? Cada vez é máis difícil, non? E hoxe en día novas tecnoloxías pois evitan que se fagan cousas, non? Incluso pois xa na parte do deporte cada vez se vai perdendo, non? Pero sí que queremos tratar de mostrar que é un instrumento que poden non tocar tanto nenos como adultos, non? É que se pode facer calquer estilo musical, é dicir, o acordeón hoxe en día está na música actual, temas de reggaetón, temas de actualidade, pois hai o son do acordeón. Se pois moitos nenos non empezaran a tocalo, pois posiblemente os seus adultos non tocarían. Entón, pois temos que loitar por conseguir que iso se siga mantendo. Un grupo xuvenil que tamén despois, non, en moitas actuacións tocan tamén cos maiores, non? Evidentemente, e outras actuacións que vamos solamente o grupo xuvenil, pois bueno, pois para darlle tamén ese premio a eles, non? Porque xa é un repertorio un poquinho máis selecto, máis complicado, evidentemente os nenos teñen, os rapaces, chavales, que xa non son nenos, teñen moita máis flexibilidade nos dedos, poden tocar situacións moito máis rápidas, non? Entón, bueno, pois a veces tamén é necesario que eles teñan ese espacio para eles mesmos, non? Pero sí que logo están integrados dentro da agrupación xeral onde están pois, todas as idades, non? Hombre, que lles dirías aos mozos que quizáis nos están a ver, non? De por que participar neste tipo de actividades e, sobre todo, non? Por que escoller o acordeón no canto de escoller outro tipo de instrumentos que, ollo, tamén estaría moi ben a gaita ou que sexa, non? Pero hoxe estamos a falar de acordeóns, por que escoller o acordeón? No, bueno, todo o que sea música é primordial pois para un cativo, para un neno, nos seus
primeiros pasos, poder estudiar música, porque lle vai axudar no día de mañán, non? Pero o acordeón é un instrumento que el só fai festa, non fai falta que veña acompañado de por exemplo, unha gaita, ten que ir un tambor, un bombo, o acordeón el solo, donde vai, fai festa. Logo non lle fai falta que teña batería, que se nos quede sin batería como os móviles, nin corriente, porque isto leva un pulmón que o aire, que fai o acordeón, ao abrir e pechar, non necesita nada máis, non? É portable, podemos levar a calquer sitio, non? E hoxe en día, pois, cando sona un acordeón, hai festa. Como cando escoitamos unha gaita en Galicia. Hai festa, seguro ben que o pasan tamén despois a rapazada cando ides por aí, que tamén seguro que logo de actuar tamén montan festa e tamén o pasan de maravilla, non? Sobre todo nos viaxes, non? Cando viaxamos por fora, facemos, pois, intercambios con outras agrupacións, bueno, pois, a verdad que é moi motivante para todos, non? Pero xa non solamente en cativo, non? Incluso nos adultos. Pero que sí, temos que fomentar un poquinho, pois, conseguir que chegue tamén ás xeracións máis novas para intentar que, bueno, que les intenten tirar do instrumento. Hoxe vai a tocar a pescados, peixes da ría, pescados da ría, donde senón, en este caso a lubina, un clásico tamén da nosa cociña, e a verdad que a vamos a facer moi sencilla, moi fresquiña, vas a ver que non ten ningunha complicación, o único é un sistema que se está utilizando moito, que é o mariñado, un mariñado en seco. Vale, moi ben. Previo congelado da lubina, para o problema de anisakis e demais, vale? Moi ben. E logo teño aquí uns ingredientes que vamos a utilizar un encurtido, en este caso son os pepinillos que elaboramos nós ali no obradoiro, máis sencillo de facer, vale? Temos uns figos negros, vamos a utilizar uns rabanitos, vamos a utilizar uns brotes de mandarina, e logo vamos a rallar un poquinho tamén de lima por encima, é unha mestura tamén de aove e de lima, para botarlle por encima ao peixe. E a verdad que, bueno, agora nos poñemos o chollo desta banda, pero claro, teñolle que preguntar a Pili tamén, que imos facer por aquí pola miña dereita, que como sempre, traenos un cóctel desta volta, como se chama? Pois mira, desta volta traigo un pin lemon, que é un cóctel a base de vodka, un licor de naranxa, un poquinho de lima e unha frambuesa. Está sorprendente porque ten aí uns matices así entre ácido, dulce, que é sorprendente, moi sorprendente. A ver que tal vai ese pink lemon con esta robaliza que temos aquí. Poñémonos antes de nada a traballar con Paco. Por onde comezamos, ti nos dirás? Moi ben, bueno, o que che comentaba, mira, aquí xa temos a lubina, temos a fileteada. Bueno, para mariñar aquí solamente utilizamos a partes iguales sal e azúcar, vale? Botámoslle eneldo e logo, bueno, o tativo que lle queda moi ben, a ralladura de naranxa, a ralladura de limón e incluso un poquinho de brandy tamén lle queda moi ben a hora de mariñar. Isto cúbrese por ambas partes e deixas estar sobre 2-3 horas, 3 horas e media. Hai que na deixa 4 ou 5, para mí xa é demasiado. Tamén dependerá un poquinho en función do peixe, non? Efectivamente. Hai uns que teñen que estar menos, outros máis. Efectivamente. Se facemos un salmón, suele estar dun día para outro, 24 horas. Isto con 2-3 horas é suficiente, vale? Moi ben. Lavámoslo ben, quitamos o exceso de sal e azúcar, secámoslo moi ben e logo, bueno, se vamos a guardar e non vamos a empregar xa o momento, cubrimos con aceite de oliva, deixamos en cámara e listo, xa está preparado para cando queiramos empregar. Vale. Aquí en este caso o que vamos a facer é, temos o lumiño xa feito, Dani traballa un pouco. Deixo aquí detrás. Aí está. Bueno, si esa parte mellor que a fagas ti. Vale. Non vai a ser. Anteriores experiencias. Vale. Ahora aquí o que vamos a facer é, vamos a laminar. Mira, sacamos así unha cousa finiña. Finas, efectivamente, finiña. A verdad que en boca está buísimo, a verdad que préstase moito ahora para este calor que está facendo aquí. Nada, vamos a ir preparando. Pero hai moita xente que isto do peixe así crudo, porque non deixa de estar crudo, que lle tira un pouco para atrás, non sei se quizáis a textura, o sabor que é un pouco máis intenso, non o sei, pregunto. Creo que é máis mental, saber que o mellor o peixe que está así crudo non está. Bueno, está claro, marinado, pero claro, non está pasado por unha tixola, digamos. Claro, pero non fai falta que este pasado por unha tixola. O que si é, temos que ter a precaución é o problema do anisakis. Para iso hai que facer, é moi fácil, non, solucionar ese problema. Efectivamente, se non se cociña, se non lle damos calor, en este caso, pois é congelando o peixe. Moi ben. Vale? Congelamos o peixe e xa non temos ningún problema. Con eso xa, ves que
xo solucionamos. A ver, estamos falando neste caso de robalo salvaxe, que pola, claro, un mariñeiro non son, polo que estive vendo por aí, é, digamos, como unha robaliza, pero de maior tamaño, non? Ese é o robalo. Efectivamente, este pesaba 1,3 kg, 1,4 kg, casi 400. Perfecto, para isto é o mellor, vale? Os pequeniños pues, préstanse para cociñar de outra maneira. 1,4 kg, a ver, por exemplo, non, este exemplar, 1,4 kg para canto dá? A ver, depende, non? Depende o que se coma, xa. Vamos a presentar un plato grande, este pode ser para 3 ou 4 personas, vale? Sería un entrante. Como un entrante, un primeiro así efectivamente. Entonces, isto para 6 personas, ou incluso un pouquiño máis, vale, nos ven. Si o empregamos como un entrante, vale? Como falamos. Bueno, contanos algo do robalo salvaxe, da robaliza, un pouquiño características, sabor, para xente que nunca o probou, me extraña que... O róbalo pode ser, durante todo o ano, pode ser un peixe blanco ou un peixe semigraso. Vale, ahora mesmo, na época que estamos, é un peixe semigraso, vale? Está cheiño, ten bastante grasa, entonces se considera un peixe semigraso. É un peixe, bueno, é grande nadadora, pero tamén é un peixe que está enrocado, que podemos encontrar entre as pedras. É un peixe que se presta a elaborar de todas as maneiras posibles. O seu semigraso pode ir á parrilla, podémolo facer ao forno, podémolo facer á plancha, podémolo facer, bueno, de distinto, a sal, en papillot, ten moitísimas cocido, en un caldo corto, ten moitas aplicacións. E tú como dirías que a mellor forma quizáis de preparalo? Bueno, temos esta receita, evidentemente que está moi ben, pero cal dirías que é a forma mellor de preparalo? Un dos clásicos é a sal. Cociñado a sal no seu propio vapor, ou estar coberto co sal, a verdad que queda espectacular, non queda salado, a textura, un peixe blanquiño, o color que ten, non? Queda así blanquiño, e cando metes en boca, a verdad que queda genial. Pero esa receta, non, de algo a sal, non? É difícil de ver, porque a verdade é que nunca me atrevo, porque vexo aí esa, é unha costra de sal todo por riba, que digo, isto non vai a ver que o trague. Non vou arriscar comprar unha robaliza para estragala botando de sal por riba. Nada, ao contrario. Eso que se fai é o sal botalle un pouquiño de agua ou clara de ovo, vale? Mézclalo, facemos unha cama, poñemos o sal con escamas, limpámoslo por dentro, pero que deixamos as escamas, e facemos unha cama, poñemos o peixe encima, dentro no vientre botámoslle un pouquiño de eneldo, perfuma moi ben, quedalle moi ben, cubrimos, deixamos un ollo descoberto, porque aí o ollo cando cambia de color é cando sabemos cando está o peixe xa cociñado. Ese truco non o sabía eu. E metémolo ao forno cando este ben coberto e deixámoslo estar aproximadamente entre 20 e 25 minutos, media hora por kilo de peixe. Vale, mais aproximadamente o peixe. Vemos que o sal está duriño e aquí despois eu collo o sal e xa lle dixo Pili, agora toca a túa parte e ela é a que ten que desempeñar e ten que presentar diante de comenzar. Non sei se notades máis visitantes aquí que veñen escapando precisamente desas condicións climáticas un tanto complicadas ou que, bueno, pois fan que as vacacións non sexan tan placenteiras. Non sei, xente que tradicionalmente quizáis ia cara ao Mediterráneo, pois que estean optando por vir cara ao norte, cara a Galicia, cara a Rías Baixas ou cara a Sanxenxo en concreto, por iso de ser un refuxio climático esta zona. Sí, a verdade é que, bueno, o cambio climático é unha realidade, é algo que está aí, bueno, a nos está favorecendo en certa medida, non é deseable, non? Que este pasando o que está pasando, pero ao final Galicia, como ben decía, Rías Baixas e ao final Sanxenxo, estáse favorecendo no sentido de que, bueno, aquí temos boas temperaturas, aínda que cando hai esas olas de calor temos uns días aí atrás un pouco complicados, pero nada que ver co que sucede por outros lugares máis cara ao sur, non? E o que estamos observando é que está vindo moita xente, antes parecía que quedaba mellor un pouco lesos vir desde Andalucía, estamos tendo unha subida importante de visitantes da comunidade andaluza e a verdad que nos din, bueno, pois iso, que é un pouco motivo, aparte de conocer xente que non veo mellor nunca, ou que eu falar, ou alguén que lle contou que aquí se está moi ben, veñen un pouco tamén buscando precisamente ese fresco, case agradecen o poder poñer unha chaqueta ou un jersey pola noite, non, para poder dormir tranquilamente sin ter que estar co aire acondicionado a tope. Moi boas amigos de Verán, que tal Dani? Eu xa estou aquí no Concello de Sanxenxo. Por qué? Porque hoxe son as festas de Sanxenxo e o Día do Turista. E non vos perdades detalle porque para acabar hai unha sardiñada espectacular. Vamos a ver cantos turistas localizamos hoxe aquí, en Sanxenxo.
Temos un poquinho de todo. Estos son instrumentos tradicionais, musicais. E, bueno, desde os pandeiros, as panderetas, bombo, tamboril, que hai por ali, as tréculas, que logo os carrizos, que tamén... estos serían carrizos, que máis temos culleres por aquí, estos son zambombas, un poquinho de todo para facer a festa. Aquí temos un poquinho de coiro feito humildemente, artesanalmente, desde unhas sandalias, unhas pulseritas, uns bolsos, mochilas, rilloneras, pendientes, un poquinho de todo, con potro, becerro, baquetilla. Bueno, estamos aquí con Mónica, caseta número 6. Que podemos comprar hoxe por aquí, Mónica? Pois no meu caso, xollaría cerámica. Isto é artesano? Sí, completamente. Fago o que cerámica artesanal, simplemente que en vez de leválo á rama utilitaria, leveino a xollería. Que original, vexo que tes pendientes, tes anéis por aquí. Sí, anéis, algún colar. Moi ben, Dani, estamos aquí con David, apicultor. Xa vedes a de produtos que ten por aquí. Contanos, David, que pode comprar hoxe a xente no teu posto? Pois mira, o produto estrella que é a mel, porque somos apicultores, temos tamén uns detalliños para a xente, temos xabóns artesanais, temos aquí unha variedade de xabóns para pieles de todo tipo, para hidratar, para curativo, temos tamén un bálsamo labial, temos tintura de propóleo, un pouquiño que é o produto da colmea. Bueno, Alfonso, como levamos o día? Bueno, pues a verdad que bastante ben. Pensamos que íbamos a ter algo máis de apuro, pero bueno, somos un par de personas menos que de costumbre, pero isto vai ben vento en popa todavía. Vai vento en popa, non? Sí. A xente demanda sardiña. Sí, demanda sardiña. De feito, mira, temos unha cola que chega aproximadamente sobre 100 metros de cola. Me voy pa'l pueblo, voy a vacilar. De Ponferrada, en León. Del Bierzo, sí. ¿La primera vez que estás en la fiesta? Sí, la primera vez, sí, primer año. Y a repetir seguro. Hombre, tiene toda la pinta que sí, ¿eh? Todo ahí, sardinitas, vino, o sea, sí señor, muy buen ambiente. ¿Qué más se puede pedir, no? Hombre, y mira que el día que hace, o sea, que genial. De Córdoba. De Córdoba. Sí. Hasta Córdoba llega el olor a sardina. Hasta Córdoba. ¿Y qué tal? ¿Que es la primera vez que están por aquí? No, venimos de siempre. Mi padre venía aquí ya y nosotros llevamos aquí toda la vida. Vais manteniendo la costumbre entonces. Vamos manteniendo la costumbre, sí. Y bueno, ¿qué es lo que os trae a San Xenxo? ¿La sardina, la fiesta? Todo, ¿no? Sardina, fiesta, Todo, playa, todo. maravillosa, La ría el está tiempo, la ría, preciosísima todo. que tenemos. Mira Las cómo sardinas, están. fíjate cómo las hemos dejado. Hemos dejado, vamos, las raspas y eso, porque ha habido gente que se ha comido hasta la cabeza. Realmente, enterito. Muy bien. Venga, por vosotros. Mira qué rico. Dentro de 3 días, 94 anos. Pues está estupendamente. San Xenxo, que bonito é andar de parranda e dormir de pé, comer as sardiñas que sabe moi ben, andar en San Xenxo, que bonito é. Pues como un año más, pues de maravilla. Nosotros somos ya habituales. pero este Somos año muy bien nosotros. organizado todo, estamos con muy buen ambiente y la gente pues un día de celebración y de fiesta, ¿no? Todo o mundo ven a San Xenxo. Hombre, Todo o mundo, de toda España chegan aquí. Cada día ven máis xente, cada verano ven máis xente. Me voy pa'l pueblo, voy a vacilar. Moi ben, temos aquí 500 e pico kilos de sardiña, casi 600, e de momento vamos moi ben. Van asando, van salindo, vanse despachando, todo en cadena perfectamente. Os asadeiros van funcionando como teñen que funcionar, e todo perfectamente. A xente contenta, claro está. A xente contenta. A xente, sabes o que pasa? A xente ven 2 e 3 veces. Eso quere dicir que as sardiñas están boas. Se non volverían, lógicamente. Hoy es mi día. Cada ano máis xente, eso é verdade. O ano pasado foi un éxito total, este ano xa vedes onde chega a cola, pero é increíble, cada ano aumentamos un montón. De feito, o ano pasado, creo recordar que se compraran sobre 400 kilos de sardiñas, este ano son máis de 500 kilos. Bueno, Dani, eu aquí vos deixo, vou a ver se jano pa un platiño de sardiñas. Veña, hasta a próxima. Dende San Xenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodaks,
e Concello de Sanxenxo. Que tal, Dani? Que tal, amigos de Verán Verán? Hoxe vades a ver algo espectacular. Hai moitas festas en Galicia, moitísimas, pero esta é unha das grandísimas, non tanto pola xente, non porque reúne tanto os máis pequenos como os máis maiores. É a festa de San Roque, a festa de Vilagarcía de Arousa, a festa da auga. E hoxe é algo espectacular que vades ver, e non, mellor que vos vou contar, vadelo ver, así que, amigos de Verán Verán, aí atendes, a festa de San Roque de Vilagarcía de Arousa. Disculpa si ves que últimamente contigo me... Vamos a ver si sacamos al santo y la fiesta rachada para adelante. Vimos todos los años y siempre íbamos detrás del santo, pero bueno, este año, como dijo Rapaz, pues vamos de antes. Hoy me toca a mí salir a la calle. ¡Viva San Roque! ¿Y ahora qué vamos a hacer? Vamos a sacar el santo y a disfrutar. Estoy muy nerviosa, quedan 5 minutos para que San Roque... Aquí xa o tes cronometrado, non? No, todo lo tengo. Esta é a persona que leva toda a vida aquí e ten todo... Toda la vida. Se falta un minuto, xa... Muy nerviosa. Vamos a sacar o santo, non? A ver se pete. A ver, es que non se pode mollar o santo, non? No. É pecado, eso é pecado. Viñemos votar o primeiro chupinazo desta festa da auga. Exactamente, porque hasta que non votamos noso chupinazo, a xente non pode votar agua. Pero votou unha. Votou unha. Houbo a boa negligencia, non pasa nada. Estades nominados hoxe e sodes por... Creo que é pola cultura tradicional galega musical. Estamos representando un pouco pois, a música tradicional que para todas as festas é válida tamén como festa como esta, aínda que a nosa pandeireta hoxe está un pouco sufrida, pero aquí está. É o ano, porque é o ano dedicado á poesía tradicional, á tradición oral e a todas esas mulleres que transmitiron de nais a boas e boas a fillas, a netas. E iso é unha maravilla. E hoxe estuvo aquí representado na festa da agua do San Roque de Vila García. Hoy me toca a mí salir a la calle. Cantos anos levas na festa? Toda a vida, desde que empezou de forma improvisada, levamos aquí toda a vida. Esto empezou nos 80 e oficializouse no ano 1991. A que vexades que veñen hasta indios e escoceses, non? Hai que facelo indio sempre. Indio e escocés tamén. Que pasa aquí que a xente saca moitas fotos contigo? Bueno, porque ten que haber un Aquaman sempre. Ten que haber un Aquaman na festa. Alguén ten que asumir ese papel. No me pongas sobra porque esta noche se va a beber. No me... ¿Esa da sulfato? No, veña dar agua. ¿Dónde eres? ¿Cómo? ¿Dónde eres? De Vilagarcía. ¿Y ti? De Barcelona. Eu non apojo, a mí non me joden. É o único que un salvavidas. Aí na máis, claro que sí. San Roque, San Roque, San Roque está menudo. Como San Roque, no hay ninguno. Viva a festa da auga e a mesa de carril. Para vir a agua non fai falta vir armado, non? Armado non vai mal. Mira pai como é un fillo, xa. Cantos anos ten? 2 anos. E con 2 anos xa ves armado, rapaz? Pues me gusta cuando tiran el agua de los balcones, ¿Con quién ves? ¿Con quién ves? Vengo con mi amiga, con mi hermana. Hoy me toca a mí salir a la calle. Siempre lo haces, no me pides. Estupendo, como sempre. Freddie Mercury en directo, en Canal 7. Primicia, estupendo, estupendo. Que había moita xente de baixo. Buah, estaba cheo. Salir a la calle. Siempre lo haces, no me Vemos desde Ribadeo e vimos un carro da compra que roubaron. No, collémoslo da rotonda. Estaba roubado. Sí, esto é locura de festa da auga, mirarse. Yo quiero salir en la tele. Si salgo en la tele, seguirme en TikTok y hacerme famosa, que así me gano la vida, ¿vale? ¡Gracias! Estamos en tempada alta de bodas porque estamos no verán, non sei se isto segue sendo así ou un pouco tamén é algo que está desestacionalizado, que agora cada vez aquí en Galicia temos bodas tamén pois en febreiro, en abril, en novembro, non sei como vedes vos ou agora estades a tope que non parades. Sí que é verdad que as bodas siguen sendo moito no verán, pero sí que como verán alárgase máis.
É dicir, sí que chegan hasta finais de outubro, pero chegarse hasta diciembre custa de momento, aínda é febreiro, hai moi pouquiña boda, pero sí que se alarga. Antes, ao mellor en setembro xa acabábamos, e agora sí que hasta finales de outubro, así, sí que temos bodas. A tempada forte era xullo e agosto, ampliouse de uns anos para aquí, sobre todo na primeira quincena de setembro, e agora como estamos tendo moi bo clima no mes de setembro, case mellor que en xullo e agosto, a xente xa baraxa as datas ata a Ponte do Pilar, máis ou menos, despois que pode quedar algún rezagado, e pasa tamén a inversa, é dicir, cada vez máis en xunio, segunda quincena de maio, pero aí tamén a xente non quere que lle coincida, sobre todo con outras festas como pode ser os sacramentos, as comunións, entonces tiran máis para a segunda metade do ano que para a primeira. Claro, e agora a cuestión do tempo, pois non tivo unha boda 19 de xullo, choveu, así que non sei se pode facer caso a xullo e agosto, o sol agora, que va. Tengo que dicir que cada vez se me alarga máis a tal, empecín este ano en abril e a última en diciembre, e sí que cada vez se desestacionaliza máis. Tamén pode ser tamén moito, non é no meu caso, creo que nos fotógrafos e videógrafos non pasa eso, pero sí que, non sei, Silvia pode sabelo, que a mellor nos pados e tal teñen un caché distinto en inverno que en verano, eso pode axudar tamén a abaratar custes en tema de facer a boda, que ao mellor por eso decidan tamén non casarse en temporada alta. Sí, eso é así, ao final os sábados da temporada son os que son, entonces sí que hai máis restriccións pois de mínimos de invitados, ao mellor que se te casas en outubro pois podes ter un 100, sin embargo se queres o 15 de agosto pois mínimo 150, por exemplo. Bueno, temos tamén cada vez aquí en Galicia máis xente que ven de fora que non ten ningún vínculo con Galicia, que escolle Galicia para casar, que son o que se chaman bodas de destino. Supoño que a estas alturas vos xa tivechedes varias bodas deste tipo, non? Por que a xente escolle Galicia para vir casar? Pois casualmente eu teño varias bodas de destino, notei moitísimo que foron incrementando este ano e o ano que ven xa teño bastantes, e casualmente coincide moito o tema da gastronomía. De feito, hai dous chefs, un de Miami e outro de Mónaco, que veñen casarse a Galicia, e sobre todo polo tema da gastronomía. E tamén é verdad que os prezos ao final son diferentes. Sí, ademais, bueno, hasta ahora creo que sempre o destino de bodas de destino máis top en España era mellor Mallorca, polo climatología e tal, pero cas tamén o tempo agora tampouco queren unhas altas temperaturas, prefieren Galicia ten ademais de unhas fincas, uns pados preciosos, temos varios caterings que son estrella Michelin, que proveedores que fan uns platos maravillosos, e aparte témolo todo, non? Unha climatología que non é extremadamente calurosa, ao mesmo tempo agradable, con pazos, con verdes, con bons profesionales. En Galicia temos moitísimos bons profesionales, moi bons proveedores de bodas en todos os aspectos. Cando sales por España ves que somos moi ricos en proveedores de todo tipo. Temos precios moi competitivos, ao que pode valer unha boda, pois neste caso en Mallorca, ou que sea que está a nivel tal. Ou mismo dentro de España, dentro da península, en Madrid, bodas que poden custar tanto como un aquí e que non teñen comparación nin a mitad das cousas que podes ofrecer aquí. Recibimos o cociñeiro Xoanqui Ameixeiras. Que tal? Moi boa, Xoanqui. Moi boas, que tal? Que tal? Como vai todo? Moi ben. Todo ben? Sí, moi ben. Bueno, pois temos moitas cousas das que falar. Temos aquí dous libros con receitas túas, moitas cousas que andiveches a facer tamén últimamente por aí, por exemplo, no Concello de Valga, despois xa falamos de todo iso, pero se che parece, comezamos por este O noso mar no teu prato, un libro con receitas túas. Contanos un pouquiño que podemos atopar aquí. Peixe. Moito peixe, non? Moito peixe, moito marisco, non? Moito peixe, moito marisco, ademais de aquí, da ría, desta zona, non? Da ría da Arousa. Bueno, eso foi uns obradoiros de cociña que tamén traballando para o Concello de Vilagarcía, en onde se fixeron, pois eso, diferentes obradoiros e tal, con respecto ao mar, e traballando con produto daqui, non? O cal para min é non solamente un orgullo, sino que ademais creo que é moi necesario traballar con produto local, con produto daqui, enseñar a xente as diferentes posibilidades
que ten, por exemplo, un rapante, non? Claro, é que seguramente disme un rapante que eu quedo como estou porque non sei ni si metelo nunha pota, si metelo no forno Fritido, non? Claro, é que ese é o problema, non? Que a xente, quizáis a xente máis nova imos perdendo un poquinho a cultura de comer peixe, non? Este tipo de libros axudan precisamente a iso, non? Como facer para que xente como a min, ou máis novos que a min, pois que non perdamos o hábito de comer peixe, non? Que cada vez, polo menos iso é o que din os datos, non? E estas estatísticas que saen cada certo tempo, que vai descendendo, non? En Galicia, en España, o consumo de peixe, eso me parece un escándalo, non? Que en Galicia descenda o consumo de peixe. É un escándalo, de verdad. Bueno, o primeiro que temos que facer é autoanalizarnos a cada un de nós, non? Porque actualmente non podemos negar que temos información suficiente como para saber cada un de nós o que é unha cociña saudable, o que podemos meterlle pola boca o que non, entonces non engañarnos, non? Non buscar eses produtos procesados que pensamos que porque poñen na etiqueta e demais. Ademais, hai suficientes programas, suficiente información como para saber que a publicidade está metendo unha caña brutal para que merquemos e vayamos ao súper a mercar eses produtos e demais. Claro, temos prazas fantásticas en donde o mellor produto é o natural, indiscutiblemente. E unha sardiña, podo entender de que a mellor non todos nos gusta, non? Unha sardiña, porque nos resulta forte, un peixe un pouco graso. Ora, que sí que existen xeitos de cociñar esa sardiña sin ser tan forte, sin ter que ir á brasa, sin ter que ser únicamente dese xeito, non? Hai outras formas e para eso penso que os cociñeiros temos que encargarnos, non? É dicir, as diferentes formas de preparar algo como un xurelo, unha sardiña, un grelo, unha navalla, e que poda chegar ao padal de todos e ademais concienciarnos sobre todo de que estamos facendo ben. Claro, pero despois está a outra parte, non? Estes tempos modernos, os horarios do traballo, que os mercados, pois eu, por exemplo, cos meus horarios non teño opción, non? Sí. Para ir ao mercado, ou quizáis é unha excusa, non o sei, no, pero claro, ao final veste nesa situación que dis, bueno, pois tiro para outra cousa, pero claro, como a min haberá moitísima xente que nos estea a ver que diga, bueno, pois é verdade, pois non como peixe por isto outro, pero tamén podemos botar man de produtos pois ou congelados ou conservas, é dicir que non temos excusa, non temos que autoconvencernos se cadra, non? Ademais, ahora os produtos congelados non son como os de antes, ahora hai unha trazabilidade en donde nos garantiza unha congelación correcta e demais, non? Si que é certo que estás dicindo, en principio falei da praza, a praza é unha alternativa, pero ahora temos supermercados e podemos acceder ao peixe en calquera. Con o respecto a... Sí, que non teño tempo polas mañás, é lógico. Aí sí que cada concello ten que adaptarse un pouquiño á vida actual. Eso sí que... Voto de menos, non? Que habrá un poquinho polas tardes. Efectivamente. Eso é algo onde fai 30 anos, afortunadamente, cambiou os tempos, porque fai 30 anos había unha figura que normalmente, hai que decirlo, era a materna da casa, era que iba ao mercado e á praza e tal, e conseguía esa leituga pola mitade de precio, conseguía ese precio pola mitade de precio e tal, negociaba xa tiña as peixeiras. Afortunadamente, esa figura establecida desapareceu, non? Entonces todo o mundo ten acceso a un traballo e demais. E sí que ten razón, quizáis un día, 2 días, os fines de semana, por os menos, que xa se abren tamén, pero unhas tardes e tal, sería interesante abrir as plazas de abastos. Daba Rogelio a clave, digamos, do que sabemos todos, non? Os que non temos nin idea, sabémoslo todos, non? Que hai o toque para as festas e o toque de que morreu alguén na parroquia. Pero claro, antigamente había moitísima información, cando non había nin radio, nin internet, nin moito menos, que se daba a través das campas. Que utilidades tiñan máis alá destas que todos coñecemos, de festas e mortos? Moitísimas. Por exemplo, aí en pueblos que depende o toque, o terminar o toque, ainda se lle metía, imagínate, como un toque como se fora morse, indicando que parte do pueblo lle había que dar o aviso. O sea, se fora aquí en Sanxenxo, se sonaba a campana, pues non mismo que fora la contra Porto Novo que fora la contra Dorrón. O sea, polo sonido a xente sabía para onde era a noticia esa, o sea... Eu distinguiría os toques de campanas entre dous grandes bloques, o bloque civil e o bloque religioso. Vale, as campanas servían para todo,
para o que te imagines. Por exemplo, a modo de exemplo, na Catedral de Braga todavía existe un cuadro con unhas casillas e cando ardía nunha parte de Braga, pois ardeu no barrio de tal, 3 toques. Quen sea, iba ali, dáballe 3 toques a campana lume, porque as campanas todas teñen nombre e todas teñen a súa utilidade. 3 toques e os bombeiros sabían a que barrio tiñan que ir e a xente sabía en que barrio ardía. Outra curiosidade, por exemplo, en Mondoñedo, hasta o século pasado, había o toque a parto. O toque a parto. As campanas explicaban, as campanas daban unha señal cando unha muller se ponía a parto. Que pasa? Que como só había un par de matronas ou unha matrona, o obispo de Mondoñedo, a finales do século XIX, proíbe o toque a parto, porque o resto das mulleres, ao ir a campana a tocar a parto, se poñen nerviosas e a matrona non daba feito. Tamén existía o toque, que está totalmente perdido, o toque a agonía. Cando alguén agonizaba, dábanse 33 toques na campana maior, matando o toque, quero decir, apretando o badal contra a campana para que a campana non vibrase. Entón dábanse 33 toques. Cando o reproducimos é un toque realmente agónico. O obispo de Santiago, creo que o de Mondoñedo, se non me equivoco, proíbeno despois na gripe do 18, porque causa alarma social. Claro, estaban todo o tempo dándolle agonía, claro. Dice, cerciores el campanero que realmente el agonizante está agonizando, no está enfermo. Porque a veces tocaban o alguén que se... Claro, non sabes. Pues non terían chollo, primeiro toque agónico, logo toque a morto, claro. Pero, o sea, con iso quero decir que as campanas valían para todo, para o que te imagines. Mortos, o morto si é home, si é muller, si é o pai do cura, o irmán do cura, si é obispo, si é o papa. Incluso hai parroquias que temos documentado que según sea a carreira máis larga ou máis corta, o difunto era máis maior ou máis novo. O sea, valían para todo. Valían para empezar a traballar e para acabar a traballar. Claro, tamén ia ir a... As horas, o mellor, a hora do Ángelus, o mediodía. Claro, as horas de ir ao xornal, quizáis, non de ir á terra, tamén todo iso, non? Había un dito moi famoso na miña zona que cando toca a oración manda joder o patrón. Quero decir, cando o campaneiro toca a oración, acabouse o traballo. Acabouse o chollo e... O sea, nadie se podía decir, sigue traballando 2 horas máis, non? Tocou a oración, se acabou. E unha utilidade que xa comentabas ti agora, Antonio, os incendios, non? E vímola agora, non? Vímola aparte, bueno, seguramente en outros moitos sitios, pero bueno, o que busquei por aí, na Estrada, tivemos o caso dunha parroquia na Estrada que tocou ese toque, a ver, como lle chamaban ese toque? O toque de incendio... Arrebato, non? Pois tocou o arrebato na Estrada. Un asociado que se chama Pedro, que é asociado noso, ali no santuario de Requián, na Estrada, pois sí, foi... para de días por aí. E tamén, por exemplo, na provincia de Zamora, que tamén está sendo moi duramente castigada por esos incendios forestais, houbo xente, precisamente, que se puxo alerta e que, bueno, se puxo, digamos, mans a obra para escorrentar o lume das súas casas grazas a que tamén tocaron un arrebato nas campas da vila, non? Era habitual, quero decir, o toque arrebato utilizábase tanto para lume, pero quero poñervos o mellor en contexto na invasión francesa. Cando chegaba o exército enemigo, tocábase arrebato para que a xente se refuxiase dentro das murallas nas cidades e nos pueblos se refuxiasen e se defendesen do invasor, do lume, de calquer desgracia que pasara na parroquia, tocábase arrebato. Pero a ver, xente nova como a min, se de repente empezan a tocar as campas ali de San Salvador de Poio, ali da miña parroquia, se empezan a tocar a arrebato, eu entérome de que lume ou unha invasión francesa ou non me entero. Como mínimo sabes que algo pasa. Aquí algo está pasando. Non toca así normalmente. Non é un toque, digamos, tranquilizador, non? É que o toque a lume, te imagina, tarda esa casa de aí de enfrente, está aquí o campanario, e non está o campaneiro. Pois ti que ao mellor non sabes tocar, subes e podes darlle as campanas para diante. Si tú eras urgencia, saberías ti que aprendías a tocar rapidamente. Poñerías a tocar e a xente daríase cuenta e algo está pasando, porque é apurado o tema. Non é un toque que teña un ritmo definido, non é un toque que teña unha estrutura, como é o que dice Rogelio, como calquera podía tocalo, pois é un toque a batalla, a arrebato. Un ano máis estamos superando as nosas previsións, as entradas prácticamente esgotadas, o número de visitantes que recibimos cada día chea todo o noso programa
e incluso pois unha cousiña que estábamos dando a conocer como era o noso wine bar, a posibilidade de tomar un viño na terraza tamén está tendo moi boas cifras de visitantes e sobre todo o que nos gusta é que a xente pois tentamos que saian de aí embaixadores da marca e contentos e eso parece ser que o estamos a conseguir. Claro, porque é unha cousa moi importante, non? Porque hai xente que igual intenta conseguir entrada, pero quizáis foi así un pouquiño perezoso, foi a última hora e non conseguiu, queda aí frustrado, non? Hai opción tamén de ir fora desta programación a tomar ali un viño, non? En calquera momento. Hai esa opción de visitarnos e tomar simplemente un viño, disfrutar da nosa terraza, das vistas e da nosa carta de viños e, lóxicamente, comentados polos nosos sumilleres do equipo de Enoturismo. Tamén hai a opción de poder comprar entradas para as tardes, porque facemos a venda cada xoves, despois as tardes do día anterior. O pasa que normalmente esgótanse en menos de 10 minutos e para os seráns tamén deixamos un pequeno número na venda na propia bodega o mesmo día. E que anda a xente moi avispada sempre na procura deses plans tan completos que ofrece, por exemplo, neste caso, a adega Martín Codas. Imos repasar devagar toda esta programación porque temos moito do que falar. Se te parece, comezamos, se cadra, polo evento máis emblemático, polo programa máis emblemático que tedes dentro de Martín Codas, como son eses xoves de Codas. Estamos na 12ª edición xa, mantendo, iso sí, a esencia de sempre, non? Como no primeiro día, non? Como no primeiro día, porque non pode ser de outra forma. Fíxate que ahora que as marcas están todas moi presentes coa música, nós xa fixemos hai 12 anos pois esa aposta de, como temos feito de sempre na bodega, de ese legado cultural que temos en Galiza, e máis chamándonos Martín Codas, pois facer del unha identidade que sirva tamén para manifestar de onde somos, porque ao final o noso viño albariño é o que é, nos permite facer estes bons viños precisamente porque é de aquí. É dicir, hai albariño en Uruguai, en Valencia, en moitos sitios, pero o albariño que dá a calidade que temos aquí é precisamente por ser de aquí, e o mesmo pasa coa música, o feito de dar potenciar esa identidade cultural. E nos achegámonos á música, pois, como teñemos que facer, de unha forma un pouco diferente, facendo o ciclo dos xoves, que, como ben sabedes, é unha novidade no sentido de que son concertos de fusión, un artista galego... Concertos únicos, non? Exacto, concertos únicos no concepto e no que se produce ali. No concepto, en el sentido de que é un artista galego quen convida a outro nacional, entón xa temos unha simbiose un tanto diferente, e que despois os convidamos a unha residencia no Pazo da Almuiña, en Arbo, que temos, e ali eles pois preparan o que vai ser a experiencia que se vai vivir na terraza de Codas nos xoves de Codas. Eso fai que sexa un concerto completamente diferente, con unha atmosfera diferente, nada que ver como se veras a cada artista por separado, sino que se xeran proxectos que incluso algún deles ten levado fora da terraza de Codas. E logo xuntaslle o viño, a posta de sol que temos a sorte de poder disfrutar desta terraza, non? Exacto, a boa predisposición de todo o mundo, serase unha atmósfera, unha experiencia que penso que é maravillosa. No nos olvidemos que independientemente del trabajo que podemos hacer entre el Concello de Cambados y el Consejo Regulador Rías Baixas, también tenemos un apoyo importante por parte de las diferentes administraciones. Sí, claro, por supuesto, sí. Tanto la Diputación en sus diferentes etapas, como la Xunta de Galicia. Esto, pues, han apoyado siempre la organización, la Mancomunidad del Sanlés, han apoyado la organización de la feria. Claro, es que son 70 y muchos años, estamos hablando de un trabajo donde hemos ido experimentando, donde siempre hemos tendido a mejorar, o sea, a buscar dónde estábamos cometiendo errores, a corregir esas desviaciones, esto donde se ha hablado mucho, donde participan las bodegas dando sus opiniones, su criterio, y nosotros intentamos escuchar desde el punto de vista de que ese feedback es importante para nosotros, trasladárselo también al Concello, el Concello siempre muy receptivo con todo lo que hacemos, y en las diferentes etapas que hemos vivido, pues hemos intentado hacer frente a cada una de ellas. Hemos afrontado crisis, hemos afrontado el COVID, hemos afrontado pues dificultades de todo tipo, y en todas siempre hemos intentado estar a la altura de las circunstancias, ¿no? Pero bueno, vuelvo a repetir, yo creo que lo importante es escucharnos, escuchar a todos, a la gente que viene, a la gente que expone, y luego pues sobre todo buen trato, buena acogida, intentar pues ser como somos los gallegos, ¿no? Cálidos, acogedores, buenos embajadores,
e querer a todo el que nos visite. Bueno, pois máis alá dese kilómetro cero desta festa do Albariño nese paseo da calzada, pois marchamos agora cara a outro punto tamén importantísimo neste evento, xa nos lo adiantaba o noso convidado, que é ese túnel do Viño no Salón Peña, tamén ali en Cambados, 14ª edición. Xa nos comentamos un poquinho cal é a fórmula, non, a proposta que se artella alrededor deste túnel do Viño. Neste caso quería te preguntar un poquinho polo perfil de público, non? Nos decías antes que no paseo da calzada é moi habitual ver a xente nova. Como é o perfil neste caso que participa no túnel do Viño? Bueno, el túnel, como decía antes, nosotros lo que buscamos es orientarlo más hacia los profesionales. Lo que queremos es que el profesional se acerque también a Cambados, que el ruido pues no lo disipe, no le haga que no venga, sino que todo lo contrario, que también sea un momento para acercarse y aprovechar la situación, también valorar y ver la fiesta, porque yo creo que tiene su gracia, compartir un vino en los stands, en las casetas, pues con las bodegas. O sea, y lo que pasa que, claro, evidentemente hay momentos en los que eso no lo puedes hacer con esa facilidad, sobre todo a partir del viernes por la tarde y el sábado, ¿no? Entonces, el túnel lo que quieres es separar un poco todo ese ruido, aislarte y centrarte en lo que son realmente los vinos. Catar muchas cosas, ver qué se están haciendo, ver qué novedades tenemos, ver cómo evoluciona la denominación de origen. No nos olvidemos que la cosecha 2024 la hemos calificado como excelente, con lo cual esto yo creo que es una oportunidad extraordinaria para acercarte hasta allí, para probar todo lo que estamos haciendo, lo que están haciendo las bodegas y bueno, pues conjugar o comparar pues, unos vinos con otros, ver cómo son las evoluciones, hacer si quieres catar verticales de vinos de la misma bodega en diferentes años, evaluar cómo son las tipologías o las categorías de vinos que tenemos. Yo creo que ahí hay un poco de todo. Fíjate que el vino más antiguo que vamos a presentar es un vino de la cosecha del 2012. O sea que realmente pues, es un vino que tiene pues 13 años y que tenemos que ver cómo evolucionan. Pero yo creo que el gran potencial que tiene esta denominación de origen es ver cómo sus vinos se enriquecen con el paso del tiempo. Me llaman para un party, pa' que vacile, me llaman para la disco. Bueno, Dani, ti xa sabes que a min gustan máis festas de comer e de beber, non? Pois hoxe viñemos ata Cambados, festa do Albariño. Así que vou ver si me dan unha copiña. Pero unha sola, porque senón... Unha sola. Bueno, ou dúas. Si yo le pidiera un coro, pero escucha cómo suena este show. Les encanta esta fiesta. Siempre lo repetimos todos los años. Vinimos el año pasado y repitiendo. Todos los años, menos la pandemia, todos. Bueno, cal é o viño que máis che gusta? Ah, nós todos, só. Todos, todos? Todos. Probaste delos todos, xa? Bueno, todos a cadra non, porque a última hora xa non sabemos cal beber. El vino, el ambiente, todo. Galicia. Comer tamén. Sí, comer. Pero especialmente el vino, ¿no? El vinillo. Y el buen rollo que hay también. Exacto, eso es lo mejor. El buen rollo más que el vino. Soy de Cambados, vivo en Sevilla y los he invitado a todos. Les está encantando la fiesta. Eu pago todo, están todos convidados. A ver, el vino está bien, no controlamos mucho porque yo es la primera vez que vengo aquí, entonces... ¿Es la primera vez que vienes? Sí, ¿De dónde? De Vigo. ¿Es la primera vez que ves Albariño? Sí, la primera vez. Vimos a disfrutar o ambiente, estamos al lado da praia, creo que é unha das mellores festas que ten Galicia. ¿Cuántos días vindes? Hasta o domingo. O ambiente, o viño, que fai bo tempo. ¿Es la primera vez que vindes, no? Sí. Sí, es la primera vez que vindes. He estado gustando, claro. Genial, moi bien. ¿Y hasta cando estás aquí? Ata mañán. Estamos practicando porque para a semana temos unha boda e así vamos collendo ritmo. Está muy bien, sí. Hace buena temperatura, mucha gente, mucho vino. Así que nada. ¿Llevas dudas solas? Llevo tres. Tres y media. O mellor é os amigos que fas bebendo viño. Porque, oiche, na casa bebendo leite non se fan amigos, No. Moitas copas, moitas. Aquí, ¿El ambiente qué tal? o ambiente genial. Ademais, co calor tamén todo xuda. A xente quere un viño fresquiño e que mellor senta. Cada ano adiántase máis, o mércores é unha pasada de xente que ven,
O xoves tamén continúa e agora xa o venres xa está sendo, a verdad que con moita afluencia e a verdad que, bueno, moi contentos. A festa é fenomenal, bo tempo, boa compañía e boa comida, así que perfecto. O ambiente está sendo, vamos, o mellor, non? Sí, o ambiente fenomenal sempre. Ahora viernes a máis, sábado outra vez e así hasta o domingo sin parar. Onde haxa un albariño non hai outra cousa. Para que citabas ese taller, ese espazo que tiñas na illa, non? En primeiro momento para traballar ti, pero claro, ese proxecto foi evolucionando ata converterse no que hoxe é La Platanera, un espazo creativo aberto pois a diferentes artes e a diferentes formas de pensar tamén a arte. Contanos un pouquiño como foi poñer en marcha todo iso, é dicir, teño este proxecto, quero que sexa na Illa de Arousa, estou segura de que vai chegar a bo porto. Pois La Platanera é un espazo que é unha casa e tamén unha casa, eu quería que fose un fogar, quería rescatar a casa dos meus avós, que non morrera, porque ali foi onde nacín, onde toda a familia como que se criou. Era moi importante para mí, unha casa mariñeira dos anos 70, no barrio dos Castriños, que de feito ti chegas ali e ti non sabes que a Platanera é unha casa como tal, que as súas baldosas, con degradado, así moi, con este punto hortera, pero tamén fermoso, no? dos 70, dos mariñeiros. Dentro da casa accédese ao fallado, hai unha parte do taller, despois no xardín está o alborio, que é onde naceu. A miña nai, cando voltei a Galicia, deu unha sorpresa de botarlle paredes ao alborio, que só tiña ladrillo e uralita, e aí comecei a dar clases pouco a pouco, a invitar a xente de fora, tamén outros maestros, e foi crecendo pouco a pouco. E que tipo de artistas se chegan ata La Platanera? Pois, eu sempre, o sea, no tema de, o sea, no momento de asistir a un taller, eu sempre digo que non está pensado para xente de Belas Artes ni para xente que sexe artista, non? O sea, eu mesma non fixen Belas Artes, a min gusta máis xente que queira probar e atreverse, entón, veñen, sobre todo mulleres, que son as que máis se suelen atrever, de todas as idades. Moitas disciplinas, sobre todo de creatividade, que a muller aí está a cabeza. Sí, está aberta a todo o mundo, pero veñen sobre todo mulleres, pois dende os nenos do colegio da illa, de 5 aniños, 6 aniños, ou 7, ata mulleres de 80 anos, de todos os puntos da península, de Galicia sempre veñen, estou moi feliz por iso, pero tamén de fora, de España incluso. Despois, de artistas, gustame contar moito con artesáns, tamén mulleres as que non se lles deu tanta visibilidade, non? Desde cesteiras, xolleiras, ilustradoras, xente do cine, bueno, moitísima xente diferente. E toda a xente que vai pasando por ali, non sei, que é o que máis valor. Eu buscando un poquinho de información, valoraría tres cousas, a ver que me diste, pero eu valoraría o espazo, non, polo que nos estás contando, non, esa casa mariñeira, esa historia que hai detrás, non, dese espazo. Por outra, o ritmo pausado, que eu creo que tamén se transmite, non, dentro deste proxecto e cando vas ali a facer algo. E por outro, non sei, ti nos dirás, tamén o silencio, que me dá a sensación que se pode respirar ali dentro. Totalmente, de feito, que estamos tan acostumbrados a ter que producir e facer cousas, non? Que cando te das un espacio, un momentiño para ti, para parar, é increíble o que podes facer en 4 horas de taller, simplemente. Xa non fai falta quedarse na illa, facer unha residencia, simplemente que un par de horas é unha pasada o que desconecta a xente. É increíble, e poder facer algo cas túas mans, non? Recordar como é traballar co corpo para parar un pouquiño o pensamento, que estamos sempre como buscando e parar. Contanos un pouquiño, para que a xente entenda un pouquiño, que tipo de actividades non se desenvolven dentro deste espazo creativo, porque claro, estamos a falar dun espazo creativo, de que ali vai a xente a facer cosas, pero claro, igual a xente di, pero que fan realmente, non? Que tipo de actividades proposti que vai a facer ali a xente? Sí, pois as principais son dende serigrafía para estampar textil, para contar historias en cerámica, estampamos en cerámica, textil, papel, cianotipia, que é unha técnica fotográfica do século XIX, que só precisas o sol, auga e unhas sales fotosensibles, o sea, elementos naturais, escrita tamén, fotografía, todo o tema, tanto de traballar cas mans, como a parte máis plástica e de construir historias ca narrativa. E para que a xente tamén o poida entender, non, eses retiros artísticos, como se enfocas, non? A xente cando chega ali, que vai facer ou con que se vai a topar? Pois eu como amante da miña illa, quería tamén, non solamente, non,
facer eu a miña produción, as miñas pezas e vendelas, sino que quería compartir eso que a mí me fixo tan feliz e me deu unha opción de vida, non, como grabado, e despois tamén compartir a miña illa para que a xente viñera en grupos moi pequeniños e tamén valorar o lugar e deixar unha pegada boa no sitio, non? Contar con sitios locais para a comida, para todo, non? Entón, os retiros de verán que levo, mira, co taller levo 13 anos e cos retiros de verán levo 10 anos. E son como unha burbulla de 4 días nos que invito a unha profe de yoga, ven unha chef galega a cociñarnos todas as comidas e eu encárgome da parte creativa. Contar historias, vamos ao Parque Natural de Carreirón, escribimos ali ao aire libre, vemos o sol por... Bueno, é unha convivencia artística fermosísima e non fai falla saber nada de ningunha das técnicas. Obviamente, sí, é un libro moi personal e poño moito de min no libro, pero sí que intento as cousas máis personais igualmente que non aparezan, porque ao final, pois, por exemplo, unha vez me preguntaron por que non saía máis a miña familia, porque eu non podo coller a vida da miña familia e poñela nunha historia que van ler todos sen o seu permiso, e tampouco é algo que quero, polo que quero que pasen, é dicir, entón, fixen un pouco así, máis centrado en min, porque ao final é o que coñezo, é o que... É a miña vivencia, non quero meter a ninguén máis, nin facer a ninguén máis que estean incómodos coa historia. Como foi ese primeiro momento, non? Que te puxeches diante dese folio en branco, é dicir, quero contar esta historia. Como foi enfrontarse, non, a ese folio en branco e ir, digamos, decidindo, non? Ata onde vou contar, que quero contar e como quero contar? É complicado, porque... É que sí, foi un proceso moi complicado. O primeiro que fixen foi como... escribir a historia como se fose un diario personal. Eu escribía pa diante, sen pensar moito, e despois foi cando fun como apilando os temas que veía que tiñan un pouco máis de cousas en común, e foi cando me fixei no tema do duelo, as fases do duelo. Entón agrupeinas dese xeito, todo o que tiña escrito agrupeino pois en ira, depresión e todo o resto das fases, estrutureino así. Foi como eso, escribir un diario e despois estructura de cómic que xa pois poñes un pouco máis técnica con diálogos e cosas así. E sí que é verdade que escribín máis do que ao final resultou. Claro, a fin de contas é como unha mestura, unha explosión de sentimentos, como se fai, non? Para estruturar por capítulos, non? Ou por bloques eses sentimentos, porque ao final é unha única historia que ten como moitas frontes abertas, que está todo entrelazado, non? Como se fai, non? Para ir estruturando todos eses sentimentos. E que, de feito, eu creo que foi o máis complicado porque non sabía por onde empezar, porque como que podo empezar por tantos sitios, ao final pasas por tantas cousas que pois nada, ao final decidín iso, coller as fases do duelo e utilizalas como se fosen os capítulos. Sí que é verdade que hai un capítulo sobre a miña nai, porque creo que é importante falar dela, que ao final é a persona polo que naceu a historia, por desgracia, pero prácticamente é iso, foi un traballo un pouco de desmenuzar e intentar recordar cousas que o mellor non quería recordar, moito chorar tamén rir, porque non, cando recordaba pois historias coa miña nai ou coa familia, cos amigos e así. Foi un pouco montaña rusa. Claro, sí, bueno, falas de todo ese proceso, non? Dende que hai ese diagnóstico do cancro, tamén dende o punto de vista da túa nai, o punto de vista teu, por suposto, o punto de vista de familiares, de amigos, un pouco o que nos dicías agora era que querías facer este libro un pouco para buscar ese acougo, non? En publicacións que dentro do que ven sendo o cómic non atopabas. Ti crees que esta publicación, unha vez visto o resultado, que aquela persoa que viva, por desgraza, unha situación similar a esta, vai atopar aquí nesta publicación pois ese acougo que ti tentaches transmitir? Pois eu sempre son moi negativa e penso que non vai ser así, pero a verdade é que recibo moitas veces mensaxes de xente dándome as grazas por escribir o cómic, que eu flipo cada vez que me escriben ou nas firmas mesmo veñen as persoas e me din
gracias porque estou pasando por algo semellante, a miña nai, o meu pai, o meu amigo, o meu mozo, non sei, por desgraza, son traxedias das que non podes fuxir. Eso, non imaginaba que tivese tanto impacto, por así dicilo. Incluso hai xente que me comentou que foi recomendación do seu psicólogo ou psicóloga. Ai, carai. Claro, que para min é unha pasada porque, porque bueno, non sei, eu vou ao psicólogo e non me imaginara nunca que algo que escribira eu tiña ese valor para alguén con esas capacidades de axudar. Darlle ao directo pois algo máis especial, máis festeiro e máis eso, e tamén aproveitando que levo un guitarrista, pois facer cousas na guitarra pois que sean chulas para o directo, claro. Bueno, queria te preguntar precisamente pois esa resposta do público, porque, por exemplo, vinte en Ribadumia nesa Ruada das Gotas, aí no pasado mes de xuño, e é como unha proposta como moi interactiva, non? Subindo, baixando do escenario en varias ocasións, tamén intentando meter no peto tamén ao público, non? Claro, sí, que ao final ti das un concerto e non o das para bueno, sí que tamén o das para ti. Bueno, pero hai moitas veces non artistas que o dan e que prácticamente parece que están aí nun espello, claro, que non están pendentes do público, non? Que está guai tamén, pero a min gústame sentir máis o público, xa que están ali, pois metelos un pouco máis no concerto, creo que é o tal. Unha desas actuacións, decía agora, en Ribadumia, no mes de xuño, maio e xuño, polo que eu sei, foi do máis intenso que recordas últimamente, non? Sí, porque ademais ainda estaba enfermo. Bueno, púseme enfermo antes do surfing de Lérez. Para o surfing, básicamente recupereime, ou parecía, porque non... As augas milagreiras do río Lérez. Sí. Susto, acabou o surfing Lérez, malísimo de novo. Eu creo que foi como un pouco psicolóxico tamén de non me podo poner malo aquí. Estiven como un mes así como vindo tal, e coa voz moi tocada. Entón, pois, esas semanas, claro, eu, ademais de esto de Monte a Pena, tamén adícome a producir a outros artistas, como eso, produtor. Fago tamén outras cousas, como un karaoke en Vigo e cousas así. E como que ese mes limiteime moito a reposar pola semana para estar poder actuar na fin de semana. Bolos, pero aínda así, ese día en concreto, actuei pola mañá no 13 Roéis en Lugo, en Pantón, e pola noite en Ribadumia. E claro, Tute foi grande. Creo que sei onde estou, voltei a merda como non. O que non sei é se estou peor que antes de voltar a estar mellor. Hai cando perdo o tempo a pensar se estou ben ou estou mal. Afundirei no mar que tantas veces mergullei por non andar. Pero voltei caer na merda de agobiarme en cada festa, desbordarme con pensar que como vou sair de esta. Xa non sei que vou facer, se aparente que estou ben, mas volto a chorar a diario unha e outra vez. Pisar na merda, caer na merda, chorar, calmar e voltar a non estar. E voltei caer na merda e agobiarme en cada festa, desbordarme con pensar que como vou sair desta. Xa non sei que vou facer, se aparente que estou ben, mas volto a chorar a diario unha e outra vez. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo.